Bueno, moi boa tarde. Imos empezar o pleno. Non sei capaz de comenzar, non? Venga, moi ben. Ainda quedan algunhas persoas por conectarse, pero bueno. Disculpa, señor alcalde, a nosa concelleira Xiana López Penedo non vai asistir ao pleno por razóns persoais. Non podemos perder por ele. De acordo, señor Suárez, gracias. Bueno, imos empezar o pleno, entón, primeiro punto da orde do día. Proposta da aprobación inicial do anexo de subvencións nominativas para o exercicio económico 2021. Ten a palabra señora Deus. Boas tardes a todas e todos. Bueno, pois tendo en conta que o Concello de Ferrol aprobou o Plan Estratégico de Subvencións 2021-2023 mediante acordo da Xunta de Goberno Local el de 16 de febreiro de 2021 e que todas as axudas que se recollen no presente expediente atopan o seu fundamento en algunha liña recollida en el citado instrumento e figura crédito axeitado e suficiente nas aplicacións correspondentes ao orzamento xeral prorrogado para 2021 despois de pasar por a comisión a ditamen pola Comisión de Facenda, propoño aprobar inicialmente o anexo de subvencións nominativas para o exercicio económico 2021 co seguinte detalle. Vou facer o desglose por concellerías e pasamos a votar por concellerías cada as subvencións, non? Entón, a Concellería de Emprego presenta as seguintes subvencións. A entidade Cáritas Diocesanas de Mondoñedo Ferrol por concepto de gastos derivados da impartición dun curso de formación para o emprego de reformas de interiores e revestimentos dirixido a persoas en risco de exclusión social por un importe de 8.567 euros, ¿no? A Cofradía de Pescadores e Mariscadores de Ferrol para financiar os gastos de funcionamento desta entidade coa finalidade de apoiar o desenvolvemento da súa actividade ao longo do ano 2021 como eixo vertebrador do sector económico, pesquero, marisquero e de consolidación dos postos de traballo no sector por un importe de 21 euros. Votos, procedemos a votar as subvenciones desta concellería se non hai ninguna intervención, non sei, primeiro doi paso ás intervencións. Se escoita fatal, verdade, o cousa miña? Sí. Creo que, a ver, non sei como se vai facer a votación, pero se vamos a abrir un debate por cada un das áreas, vai ser isto un pouco farragoso. Sí. Digo, porque unha cuestión, anda que logo se voten por separado, que non sei o motivo tampouco, Si queredes, as digo todas. A vai a ver, vamos, eu supoño. Preferides así, bueno. Bueno, que opinen o resto de grupos, pero vamos, é algo inusual. Bueno, como se queira. Digo todas e despois procedemos á votación. Todos de acordo? Se escoita? Sí, escoitaste, señora Deus. Vale. Proceda. Vale. Continuamos, entón. Concellería de Seguridade e Tráfico, vale. A Agrupación Voluntarios Protección Civil de Ferrol polo concepto de fixiar o marco da colaboración entre o Concello de Ferrol e a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Ferrol. Neste marco de colaboración o Concello contribuirá financiamento e sostenimento dos gastos necesarios para o funcionamento das actividades da agrupación, ¿no? E ten un importe de 30.000 máis 12.000 euros. A Consellería de Servicios e Medio Ambiente, a la Asociación de Veciños Valle de San Juan de Esmelle, recuperación do patrimonio material e inmaterial do Val de Esmelle por un importe de 6.000 euros. A la Sociedade Galega de Historia Natural para la conservación e difusión do patrimonio natural galego a través do Museo de Historia Natural de Ferrol por un importe de 32.500 euros. A la Asociación de Comuneros do Monte do Chá para a recuperación dos Montes do Chá un importe de 6.000 euros. As da Consellería de Cultura, al Ateneo Ferrolán, por el mantenimento e apertura da biblioteca da entidade, mantemento e apertura do Centro Cultural para a realización de actividades culturales, importe 15.000 euros.
para la entidad Toxos e Flores, por diversas actuaciones culturales, un importe de 15.000 euros. Al Club de Prensa, por el diseño maquetado de una revista, 3.000 euros. As Meninas de Canido, por el Festival Anual das Artes, por 15.000 euros. A la Sociedad Filarmónica Ferrolana, por la realización de conciertos de música clásica, 10.000 euros. A la Sociedad Artística Ferrolana, para diversas actividades culturais, 8.000 euros. A Exponaf, por el mantenimiento y conservación do museo, exposiciones temporales, ciclos de conferencias e xornadas técnicas y catalogación, 41.500 euros. La Consellería de Área de Muller, Igualdade e Mocedade, Minorías Étnicas e Normalización Lingüística. A la Coordinadora de Equipas de Normalización Lingüística para la celebración do Festival de Música Mocidade Coalingua, 7.200 euros. Para el Patronato Concepción Arenal, por el mantemento dunha vivenda tutelada, 21.500 euros. A Albixe, por programas de sensibilización dirixidos a víctimas de violencia de xénero, 2.500 euros. A Omencer, por proxectos de inserción social relacionados con mulleres en risco de exclusión social, 15.000 euros. Las de la Consellería de Educación. A la Federación de Libreiros de Galicia, por la realización de la Feria do Libro Novo e Antigo de Ferrol, 8.500 euros. A la Asociación Cultural Correlingua, por Correlingua de Ferrolterra, 1.000 euros. A la Coordinadora de Equipos de Normalización Lingüística de Ferrolterra, por la actividad de Teatro Congué, 6.500 euros. A la Coordinadora de Equipos de Normalización Lingüística de Ferrolterra, por Ferrol de Flores Cuberto 2021, 7.500 euros. A la Sociedad Galega de Historia Natural, para a Biblioteca SAE o Medio Interacción Libro Natureza, 1.000 euros. A la Asociación Micolóxica Viriato, por la 34 Semana Micolóxica de Ferrol, 3.000 euros. A la Escola Oficial de Idiomas de Ferrol, por la publicación Revista Escolar Diálogo, 500 euros. A la Fundación Universidad da Coruña, FUAC, Universidad Senior Ferrol, 11.001 euros. 11.010 euros, perdón. Universidad da Coruña, proxecto arqueolóxico da Facultade de Humanidades e Documentación en Oriente Próximo, 900 euros. Consellería de Deportes. Club Universitario Ferrol, por la participación na Liga Femenina, dos nas competiciones oficiais da Federación Galega Española de Baloncesto, 90.000 euros. O Parrulo Fútbol Sala, por os gastos derivados da participación do seu equipo na primeira división de Fútbol Sala, División de Honra e competicións asociadas, 90.000 euros. Al Club Atletismo Ría de Ferrol, por los gastos derivados de la participación dos seus equipos juvenil, junior, promesa, senior e veteráns nas competencias no calendario da Federación Galega Española de Atletismo, 72.500 euros. Al Racing Club de Ferrol, por los gastos derivados de anticipación do seu na segunda B da Liga Nacional de Fútbol de competicións asociadas, 50.000 euros. Al Club Valdetires, por la participación do seu equipo senior na segunda División Nacional de Fútbol Sala Femenino competicións asociadas, 44.000 euros. A la Fundación Racing Club, por os gastos derivados do cumprimento dos fins da Fundación, 36.000 euros. Al Club Asquemi, por los gastos derivados da participación do seu equipo na División de Prata, a primeira división de baloncesto en cadeira de rodas, 30.000 euros. Al Club Deportivo Equiocio, por el concurso hípico Ciudad de Ferrol, 30.000 euros. Al Club de Rugby Ferrol, por la participación do seu equipo senior na División de Honor B de categoría nacional e competicións oficiais asociadas, 40.000 euros. Al Club Playa de Pantín, por la prueba Superliga Siroco, 28.500 euros. El Club Trialón Ferrol, por la participación dos seus equipos de élite nas competicións do calendario das Federacións Galega, Española e Internacional de Triatlón, 20.000 euros.
A la escudería automovilística de Ferrol para realización del Rally de Ferrol, 20.000 euros. Al Club de Remo Cabana Ferrol para los gastos derivados de participación dos seus equipos nas competicións da Federación Galega Española de Remo, 14.500 euros. Al Club de Remo San Felipe por los gastos derivados da participación dos seus equipos nas competicións da Federación Galega de Española de Remo, 14.500 euros. A la Asociación Cultural Recreativa Grupo Empresa Bazán por la regata de vela lixeira Ría de Ferrol e cursos da Escola de Vela, 12.000 euros. Al Círculo Ferrolano de Ajedrez por el Festival Internacional de Xadrez Cidade de Ferrol, 12.000 euros. Al Club de Remo a Cabana Ferrol por la bandeira Cidade de Ferrol de Traiñeiras Memorial Miguel de Runs Criado, 11.000 euros. Al Club Baloncesto Costa Ártabra por los gastos derivados da participación do seu equipo senior na Liga EVA, 20.000 euros. Al Club Deportivo Esquío por el torneo de primavera de Gimnasia Rítmica Cidade de Ferrol, 5.500 euros. Bodyboard Ferrol por el Campeonato Ferrolano de Bodyboard, 10.000 euros. Al Club de Remo San Felipe por Cidade de Ferrol de Iolas, 6.200 euros. Al Club Universitario de Ferrol por los gastos derivados da organización dos siguientes eventos de promoción do baloncesto dos torneos minibásquet 3x3 e torneo Concello de Ferrol de baloncesto, 8.500 euros. A Fervenza por su participación do seu equipo senior na segunda división nacional de fútbol sala femenino e competicións asociadas, 27.000 euros. Al Club Marina Ferrol por el Memorial Juan Varela Campeonato de Waterpolo, 6.500 euros. Al Club Montaña de Ferrol por la promoción das actividades de orientación e raids da modalidade de senderismo e de escalada, 4.875 euros. Al Club Trialón de Ferrol por el Trialón Cidade de Ferrol, 5.500 euros. A la Agrupación Deportiva Minusválidos ADM por la organización dos seguintes eventos de promoción do deporte adaptado Open de tenis en cadeira de rodas, Trofeo Cidade de Ferrol de básquet en cadeira de rodas e tiro con arco adaptado, 4.500 euros. A la Federación Gallega de Karate e Disciplinas Asociadas por la organización de dous eventos deportivos de carácter autonómico, 5.325 euros. Al Club de Balonmano Ferrolterra por la participación de sus equipos nas ligas autonómicas, 3.000 euros. A la Federación Gallega de Baloncesto por organización e realización de 3 actividades de promoción de baloncesto, 3.000 euros. A la Federación Gallega de Judo y Disciplinas Asociadas para el Trofeo de Judo Concello de Ferrol, 3.500 euros. ¿Judo? De judo. Ah, vale. Sí. El Club Copacabana de Piragüismo por el evento deportivo competitivo ou non para a promoción do deporte do kayak polo en ano 2019, 2.000 euros. Al Club Bunkai por el Trofeo Cidade de Ferrol de Karate curso adicional de Karate 2, 2.000 euros. Al Club Ferrol Vento Windsurf por gastos derivados da Escola de Windsurf, 2.000 euros. Al Casino Ferrolano de Tenis Club, torneo de tenis para la ciudad de Ferrol, 2.000 euros. A Antonio Barros Senín, por el Campus Baloncesto Chiquibásquet, 1.800 euros. A la Asociación para Promoción de Deporte de Base ProBase, el Campus Básquet Lino y Aldrey, 1.800 euros. Club Arco Ferrol, para a organización dun evento de carácter provincial ou superior, 1.000 euros. Para el Club de Parapente Ferrol, para el evento deportivo competitivo non para a promoción da modalidade de parapente, 1.000 euros. A la Agrupación Deportivo Judo Ferrolterra, para un evento deportivo para a promoción do deporte do judo, 500 euros. Al Club Esmelle, por la organización de siguientes eventos de promoción das BTT, Ciclocross Esmelle, Mini BTT Esmelle e Mini DH Esmelle, 6.000 euros. Ao Parrulo Fútbol Sala, para el Trofeo Cidade de Ferrol, 15.000 euros.
y al Club Ciclista Ferrol, para la marcha ciclista Ferrolterra, 4.000 euros. Terminamos ahí las de deportes. Empezamos con turismo. Turismo para la Junta General de Cofradías y Hermandades de la Semana Santa, pues para la realización de la ordenación y promoción de la Semana Santa en Ferrol, pues por un lado son 18.496,5 más 12.271,2, 30.000 euros para la promoción de la ordenación y promoción de la Semana Santa en Ferrol. Y estas son las subvenciones nominativas que proponemos su aprobación en el pleno de hoy. Gracias, señora. Gracias, señora Deus. ¿Alguna intervención? Iván Rivas, tenga palabra, señor Rivas. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, en primer lugar, decir que agardo que si en algún momento presentan vostedes o orzamento municipal fagan unha explicación un pouco máis concreta de cales son os obxectivos que perseguen con el e non unha enumeración das partidas que aí se incorporan, porque da súa intervención como goberno local poucas conclusións podemos extraer, máis que o listado de anexo que achegan de subvencións nominativas para este ano 2021. O que son incapaces de explicar é porque os importes que achegan son tan importantes, sobre todo en relación ás subvencións de concurrencia competitiva e a motivación de cada unha destas subvencións, porque aí é onde está fundamentalmente o problema do que vostedes hoxe nos traen aquí. Unha vez máis, están a convertir o que debería ser unha excepción nunha norma e creo que isto non é aceptable e que, ademais, cada vez é menos xustificable. No anexo que vostedes nos traen hoxe, duplican os importes que teñen que ver con deportes en relación coas subvencións de concorrencia do ano pasado, porque as deste ano teñenas sin desenvolver. Da mesma maneira acontece coas subvencións de cultura. E todo isto fano xustificándose ou apoiándose na aprobación dun suposto plan estratégico de subvencións 2021-2023 que aprobaron vostedes pola porta de atrás. Dentro de todo este contexto, a xustificación que vostedes nos dan sempre é a mesma, e é que hai necesidades urxentes, este non é o momento, a ver se máis adiante, pois levamos xa case que 2 anos de mandato, 2 exercicios económicos, e a alternativa que nos propoña segue a ser a mesma. Nunca é o momento, nunca hai unha proposta de desenvolver un proceso ou, cando menos, un conxunto de normas e de criterios que establezan cales son os aspectos ou os criterios en base aos que se reparte o diñeiro público dunha maneira que sexa obxectiva, que sexa transparente e onde todas as entidades da cidade poidan concorrer en igualdade de oportunidades e nos volven a chegar un anexo como este que, como digo, en moitas ocasións hasta incorporan xustificacións cada vez máis surrealistas e que ademais lles obrigan a vostedes a facer malabarismos moitas veces para xustificar o que vostedes incorporan neste anexo. Eu únicamente quero referirme a algunhas das xustificacións que ten feito este goberno para desenvolver este anexo de subvencións, como pode ser as subvencións que teñen que ver coa área de deportes, onde por parte do responsable desa área se justificaba que había a necesidade de igualar dúas subvencións porque o fin, o obxecto que perseguían era o mesmo e que, por tanto, esas entidades deberían recibir o mesmo importe por ser a mesma xustificación e que isto, se non se facía así, suporía un agravio comparativo e que, ademais, sería dificilmente justificable como unha subvención nominativa e, de súpeto,
nos atopamos que volvan a facer outra modificación na que volva a haber unha diferencia económica para justificar o mesmo obxecto e non hai ningún razonamento nin explicación que se incorpore ao expediente que vostedes traen hoxe aquí para poder justificalo. Hoxe mesmo, na Comisión de Benestar, se nos argumentaba que un dos criterios que se pretendía utilizar para as subvencións nominativas de Benestar, que non se incorporan neste anexo, pero que vostedes pretendían facelo, era a localización ou ubicación de entidade que iba a recibir o diñeiro do Concello de Ferrol no territorio municipal. Ao mesmo tempo se decía que non se sabía se exactamente era isto xusto ou non, e o problema xa non é se isto é xusto ou non, o problema é cal é a importancia que se lle dá, como se cuantifica esa localización da entidade, por poñer un exemplo, no Concello de Ferrol, e que ponderación ten en relación con os outros criterios que supostamente serían os que teríamos que ter en conta para adxudicar o diñeiro público. Porque, no fondo, vostedes están a adxudicar diñeiro público de maneira discrecional e están a fomentar unha política clientelar para o desenvolvemento de actividades que desenvolven supostamente ou que deberían desenvolverse supostamente sin ánimo de lucro por entidades deste Concello. Vostedes achegan uns orzamentos onde incorporan subvencións que no seu momento ou aportacións económicas que no seu momento estaban vinculadas a dúas anualidades. De súpeto, esas dúas anualidades se convirten nunha e a xustificación que incorporan é a mesma que cando estaban vinculadas a dúas anualidades. Incorporan subvencións, por exemplo, como a que está a recibir ou que debería recibir a Fundación do Racing de Ferrol, que supón o mesmo importe económico cando xestionaba 15 clubes ou 15 equipos de base e agora que reduce a 5 o número de equipos que vai a xestionar esa mesma subvención, recibe o mesmo diñeiro. A xustificación? Pois, obviamente, ningunha, máis que a decisión que toman vostedes para incorporar este importe ou o feito de que vostedes incorporen en este anexo de subvencións unha que ten que ver coa que se lle entrega o Racing de Ferrol por conceptos que xa incorporan nunha especie de contrato que vostedes recoñecen de maneira extrajudicial e que é o contrato de patrocinio e que un dos seus obxectos é o mesmo que o da suposta subvención que vostedes pretenden aprobar hoxe, que é o de que incorporen o nome da cidade na súa camisola con ánimo propagandístico, con ánimo publicitario e de divulgación da cidade polo resto do Estado. En resumo, vostedes o que nos traen aquí é un conxunto de actividades e de subvencións de todo tipo, con xustificacións cada vez máis vagas, máis inexistentes e o peor é que cada vez máis injustificadas porque entran moitas veces en contradición xa non co que vostedes din, sino co que teñen feito en outro momento. Creo que deberían empezar a asumir que as subvencións de carácter nominativo deben ser excepcionais. Ademais, deben ser de carácter singular, porque un dos argumentos que vostedes expoñen de maneira reiterada é que estas subvencións se incorporan a este anexo que traen hoxe a este pleno municipal porque xa se incorporaron en outros anos do mesmo xeito. E se cadra eso que deberían empezar a reflexionar. Se están incorporando as mesmas subvencións ano tras ano e do mesmo xeito, é que creo que de excepcionalidade e de subvención con carácter nominativo non deberían ter nada e que, por tanto, a concorrencia competitiva é a única alternativa para poder distribuir este diñeiro público entre as entidades municipais do Concello. Ademais, cometen vostedes neste anexo de subvencións tres pecados capitais, porque para vostedes, que se denominan la izquierda, son vostedes la izquierda, o feito de subvencionar ao exército, subvencionar a religión e subvencionar a empresas privadas, sociedades anónimas, creo que non deberían ser as súas prioridades.
E estes son aspectos que vostedes recollen nestas subvencións, aspectos que creo que son inaceptables. E por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, propoñémoslle que, cando menos, estas 3 subvencións, as que teñen que ver coa subvención a Exponap, dependente ao Ministerio de Defensa, as que teñen que ver co desenvolvemento e promoción de actos religiosos como son as da Semana Santa, e a que teñen que ver con subvencionar a unha entidade, a unha sociedade anónima como é Racing de Ferrol, que vendeu, que o Concello, a súa participación, vendeuna por 400.000 euros e mediante subvencións nominativas como esta e os contratos de patrocinio que levan acumulado ao longo dos últimos anos, esa venta desas accións supuxo que os veciños e veciñas desta cidade non só entregaran de maneira gratuita a un ente privado a xestión dese clube, sino que pagaran porque esa xestión fose privada, pois creo que, cando menos, deberían retirar estas 3 subvencións do anexo que vostedes incorporan ou, cando menos, facer unha votación separada destas 3 subvencións, porque creo que son sustancialmente diferentes a moitas das outras actividades que unha panoplia de diversidade de traballos ou propostas ou programas que incorporan en esta proposta que poden ser máis ou menos xustificables, pero que nada teñen que ver con estas 3 subvencións en concreto que creo que exceden con moito o ámbito que debería ter unha subvención nominativa e, ademais, o ámbito ao cal se debería destinar o diñeiro público. Moitas gracias. Gracias, señor Rivas. Señor Suárez, ten a palabra. Sí, bueno, moitas grazas, un saúdo a todos e todas. Grazas ao relatorio da señora Deus. Creo que cando pensábamos que xa o viramos todo coa venda de camións bombeiros nas diferentes provincias españolas, pois agora está superado co relatorio de todas as cantidades a cada unha das entidades da cidade de Ferrol. Ben, eu creo que ten 2 aspectos. En primeiro lugar, un que se tratou pola propia concelleira, que ten relación con Plan Xeral de Subvencións, que foi aprobado o 16 de febreiro, cando a Xunta de Goberno teña abocadas as competencias por parte do alcalde a causa da COVID, e que expresamente se reuniu para únicamente aprobar este plan, que non se deu conta a ningún membro da oposición, a ningún grupo, e que compromete en certa medida o orzamento desta anualidade do ano que ven e do seguinte. Incluso sobrepasa o mandato deste goberno. Creo que eso, bueno, xa foi comentado en comisión, pero quero deixar constancia de que, bueno, cando se estamos falando de obrigas que ten o Concello en base ás ordenanzas que el mesmo se dicta, deben ser, cando menos, postas en común, debatidas nas diferentes comisións para poder chegar a un acordo ou, cando menos, a unha toma de coñecemento do que se vai comprometer. Tamén, eu creo que todos abogamos, sempre o dicimos, e somos coñecedores das dificultades que ten este Concello para aplicalo, de ir a subvencións por concorrencia, pero certo é verdade é que, ainda recoñecendo, porque eu mesmo fui un concelleiro de Facenda, as dificultades que ten implementalo, este Plan Xeral de Subvencións en absoluto recolle para nada que o futuro das subvencións vai ser de concorrencia, senón que recolle nas próximas 2 anualidades, igual que nesta, que as subvencións van seguir a liña das subvencións nominativas. Entón, eu creo que, bueno, cando se está a minoría, como é o caso, se busca recabar apoios, fundamental, en primeiro lugar, a comunicación. Este Plan Xeral de Subvencións adoleceu desde o primeiro momento desa comunicación. Bueno, un documento que nos enteramos polo BOP, que estaba xa acordado, e aí ben recollido o que vai recibir cada entidade nas diferentes anualidades a curto prazo. En segundo lugar, respecto ao anexo de subvencións, creo que houve unha negociación, non vou entrar na intrahistoria desa negociación, creo que se podería falar moito, pero cando o resultado final é un principio de acordo, non creo que non paga a pena, o que importa é que as entidades canto antes dispoñan das cantidades que precisan para desenvolver a súa actividade, e, polo tanto,
cando se voten por separado, algunhas por uns motivos e outras por outras, manifestaremos o noso voto, pero creemos que o camiño debe ser ese, o da negociación, aínda que bastante mellorable, pero, repito, cando a solución é negociada e a orde do día ben falada de antemán, pois non entramos en máis detalles, agardemos que o camiño de traer puntos a orde do día veña sendo ese no futuro. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor Suárez. Señor Rey, tenga palabra. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Moi boa tarde a todas e todos. Pois estamos nun pleno extraordinario, pero cun punto importante. E a verdade é que, dende o noso grupo, igual que outros grupos, levamos tempo pedíndolle ao goberno que alonxe os nubarróns que existían en torno a esta cuestión de recursos económicos para entidades que fan un traballo moi importante na nosa cidade. Non vou a facer un relatorio porque xa o fixo con toda amplitude a señora Deus, pero sí que no ámbito do emprego, no ámbito da seguridade, no ámbito do medio ambiente, no ámbito da cultura, no ámbito da igualdade de oportunidades, no ámbito da educación, no ámbito dos deportes, así como no ámbito do turismo, non? Creemos que neste momento no que nos atopamos todavía cunha pandemia sanitaria en riba, igual que estamos tratando de axudar a todos os sectores económicos e sociais da nosa cidade, temos o compromiso de axudar as entidades que conforman un rico tecido asociativo que ten Ferrol, do que, dende logo, dende este grupo nos sentimos profundamente orgullosos, que non deben de estar inquietos a estas alturas de ano con que a súa actividade e incluso o seu destino poida peligrar como consecuencia da inacción municipal. Por iso, saudamos positivamente que este tema veña a pleno. Pero tamén queremos decir dúas cousas. A primeira é por que ten que vir a pleno. Ten que vir a pleno por un tema moi sinxelo, señora Deus, porque non se aprobaron orzamentos. Se tiveran aprobados orzamentos, este tema iría nos orzamentos, a través do procedimento de aprobación de orzamentos e, polo tanto, non teríamos que estar no mes de febreiro aprobando con carácter extraordinario esta cuestión, non? E a segunda delas ten que ver co relatorio que se fixo aquí dun tema que nós non coñecemos, que é o Plan Estratégico de Subvencións 2021-2023. Nos saudamos sempre que existan plans estratégicos, porque os plans estratégicos definen os obxectivos xerais de calqueira administración para un longo período de tempo. Non creemos, de verdade, que este sexa un plan estratégico, porque para empezar, para ter un plan estratégico que hai que ter é plan estratégico para un ano. E o plan estratégico para un ano, perdóade o resumo, é o orzamento. Unha vez que tes orzamento para ese ano, podes plantexarte un plan estratégico para varios anos. En todo caso, calquera plan estratégico, seguramente todos os que estamos no pleno vivimos algunha vez a confección dun plan estratégico, non só no ámbito da administración pública, senón en calqueira ámbito de carácter profesional, ten unhas fases que se deben de cumprir, non? Un proceso de planificación, un proceso participativo, que está moi estudiado como se ten que facer, dende abaixo hacia arriba, ahora que está tan de moda precisamente fomentar a participación para a gobernanza pública, os procesos de definición, misión, visión, valores, o proceso de análisis, o entorno, o interno e o externo, despois teñen un proceso de avaliación normalmente, é definitivamente un plan de acción, non? Non xa decimos que non coñecemos o plan estratégico porque non pasou por ningún órgano municipal que non fose a Xunta de Goberno, non? Por lo tanto, xa digo, desgraciadamente, creo que 17 membros desta corporación que despois temos que votar unha cousa que parece que ten algunha relación con plan estratégico, non o coñecemos, nin participamos en todo ese proceso que supoñemos se seguiu para analizar o plan estratégico. En todo caso, estamos falando dun tema puntual e importante, como dicía, que garantir a estabilidade económica de entidades
que traballan pola nosa cidade en diferentes eidos da nosa cidade, e a fórmula de xestión é un tema que lle corresponde ao goberno. Existen múltiples formas de xestión, como se falou aquí por parte da voceira do goberno, dos voceiros dos grupos, non? Pero para poñer en marcha unha fórmula de xestión é como para poñer en marcha un plan estratégico. Hai que remangarse e poñerse a traballar para chegar ao destino desexado. Por iso, efectivamente, bueno, pois plantexamos como nós, dentro do noso grupo, e así o vimos solicitando a través de varios plenos e varias comisións, que se non se pon outra fórmula en marcha que, dende logo, pode dar moitísimo traballo de participación, de análisis, de avaliación e demais, pois nos parece que esta pode ser unha fórmula axeitada que, por outro lado, é a fórmula que ven utilizando o Concello de Ferrol nos últimos anos, non? Por lo tanto, para nos parece unha fórmula de carácter legal e, ademais, unha das fórmulas posibles, con independencia, xa digo, que nos estamos dispostos a valorar calquera outra. A valorar calquera outra, pero sempre que se respeten os tempos. E creo que, igual que estamos dicindo que os orzamentos deben entrar en vigor o 1 de xaneiro, as entidades deben de coñecer con certo tempo que recursos económicos van poder administrar para os seus fins, e sobre todo cando ten que ver con fins de interese público, porque por iso se están financiando estas entidades, porque traballan para fins de interese público, non? Por iso, con respecto ao que se dicía o señor Rivas, eu non podo compartir a palabra discrecionalidade nin o ánimo de lucro. Eu, dende logo, de todas estas entidades que fixo un relatorio a señora Deus, non vexo ánimo de lucro en ninguna, máis ben vexo persoas implicadas en proxectos que tratan de que a nosa cidade saia adiante e destaque no ámbito cultural, no ámbito deportivo, no ámbito educativo, demais. E se el coñece algunha, pois estaría ben que as soubéramos todas, non? Despois, sobre o garantista do proceso, non? Xa digo, estamos aquí porque non hai orzamentos, pero en todo caso o proceso orzamentario é un dos máis garantistas que existe na administración pública. Require comisión informativa, require pleno e require exposición pública. E se hai algún tipo de alegación, volve a pleno. Por lo tanto, creo que estamos falando dun proceso bastante garantista. E despois, señor Rivas, eu, dende logo, dende o noso grupo, quero manifestar o noso respeto polo traballo que se está a facer no Museo de Esponaf, na exposición permanente do Naval, o respeto polo traballo que se fai no Racing de Ferrol. Esperamos bons resultados, pero en todo caso seguir tendo un gran equipo na nosa cidade, e o traballo que fai a Xunta de cofradías e cada unha das cofradías da nosa cidade. Porque, mire, señor Rivas, está moi ben que sempre nos lembre a coherencia aos demais, non? Pero eu quero decirlle que todas as corporacións financiaron, todas as corporacións, incluída a que gobernou o BNG, financiaron estas actividades. E despois estamos falando dunha prórroga dun orzamento que vostede apoiou, creo que debería lembralo. Vostede votou favorablemente a ese orzamento no que se incluía a subvención nominativa a Esponaf, a subvención nominativa ao Racing de Ferrol e a subvención nominativa a Semana Santa. Nos, de verdade, que creemos que cando se buscan consensos, pódense acadar esos consensos, e o consenso do 90% nós non nos damos por satisfeitos, senón por moi satisfeitos, porque, xa digo, creo que detrás destos importes e detrás destas entidades hai moitas persoas que están traballando para mellorar a nosa cultura, para mellorar a igualdade de oportunidades, para mellorar o noso deporte de base, para mellorar os nosos recursos turísticos, a nosa Semana Santa, e queremos seguir sendo unha oposición constructiva e unha oposición comprometida. Por iso nos vamos a votar favorablemente a todas estas entidades e a estas finalidades
que se nos propoñen. Non só as vamos a apoiar, senón que levamos tempo pedíndolle ao goberno que as traiga ao pleno. Non vamos entrar no propio proceso de como se fixo isto, creemos que un pouco atropeladamente, é verdad que dixemos moitas veces que era urgente, pero urgente non quere decir precipitar algunhas decisións para tratar de que non se discuta suficientemente, as cousas hai que falalas, se queremos chegar a solucións factibles e dar unha imaxe de verdade de corporación comprometida co seu tecido asociativo de cidade, xa digo, prefiro non manifestarme sobre esa cuestión senón sobre o positivo, e que hoxe vamos a aprobar inicialmente este apoio ao noso tecido asociativo da nosa cidade e que para nós como oposición é unha satisfacción poder contribuir a que isto se aprobe co máximo consenso posible. Pola miña parte nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Rei. Señora Deus, ten a palabra. Pues nada más que decir que, bueno, pues gracias por las palabras de todos y tal, y bueno, que lo que queremos hoy es, bueno, pues intentar aprobarlas con el máximo consenso posible y para que las entidades puedan recibir estas aportaciones lo antes posible para poder desarrollar las labores que todos ellos creo que las realizan a total satisfacción y total. Entonces, bueno, gracias a todos y espero pues que podamos con el mayor consenso posible sacarlas adelante y empezar ya a tramitar su pago. En aras de ese mayor consenso, creo, señora Deus, que el señor Rivas hacía una petición expresa, que era poder votar todas las subvenciones, salvo 3 que quería votar por separado. ¿Hay algún inconveniente en poder hacer esa votación? Señora Deus, no sé si me escucha. No, ningún inconveniente, ¿no? Por supuesto. Vale, gracias. Se proceda a votar, pues eso, estas 3 por separado. Gracias, señora Deus. Vale. Rivas, tenga palabra. Grazas, señor alcalde. Ben, eu únicamente facer fincapé en algunhas ideas e, en calquera caso, aclarar algúns conceptos que creo que ou non se entenden ou se quedará que os plenos telemáticos fan que perdamos capacidade de comunicación, que tamén é certo. En primeiro lugar, decirlle ao Partido Popular que non é que existan múltiples formas de xestión do diñeiro público para desenvolver subvencións. Existen diferentes maneiras de facelo, pero cada unha delas ten un obxectivo concreto. É dicir, as subvencións de concorrencia competitiva son para desenvolver de maneira xenérica as subvencións que desenvolve unha administración, neste caso a administración local, e as subvencións con carácter nominativo teñen que ter carácter excepcional e, por tanto, non é equivalente comparar subvencións de concorrencia competitiva con subvencións de carácter nominativo. En primeiro lugar, porque as nominativas deben ser xustificadas e de carácter singular e de maneira excepcional. As de concorrencia son criterios que establecemos de maneira xenérica e que desenvolven aspectos mellor ou peor que permiten que todos e todas sexamos conscientes de por que o diñeiro público se entrega a unhas entidades, por que non se lle entrega a outras e que cantidade se lle entrega en función deses criterios a cada quen. E podemos estar máis ou menos de acordo neses criterios. Podemos discutir eses criterios. Poderemos avanzar ao longo do tempo en pulir e imperfeccionar eses criterios. E eu eso creo que, ademais, é o futuro e deberíamos ir por esa vía. Estou totalmente convencido que se en algún momento este Concello é capaz de desenvolver de maneira mayoritaria as súas subvencións con carácter de concorrencia, a primeira vez que se faga non se vai a facer ben. Eso é moi probable que aconteza así. Agora, eu estou seguro que a segunda vez que se faga se fará mellor e a terceira todavía moito mellor. Pero seguir pensando
que non é o momento, que agora non é viable, que temos que facelo en conxunto e en base a uns consensos que non sei exactamente que é o que significan, o único que está a facer é dilatar no tempo que sigamos entregando diñeiro público de maneira discrecional. Porque non existen argumentos que xustifiquen estas subvencións. E non o digo eu. No informe da intervención municipal que acompaña estas subvencións, así se recolle. Eu entendo que o Partido Popular tente xustificar este modelo. Eu entendo, porque, como ben decía o señor Rei, este é o modelo que aplicou ao longo dos 4 anos de maioría absoluta na que o Partido Popular gobernou esta cidade. Agora ben, insisto, non son modelos equivalentes. Cada maneira de xestionar o diñeiro público ten os seus obxectivos. Os de concorrencia son os criterios que deberían supoñer a distribución da maioría do diñeiro público e as subvencións con carácter nominativo deberían xustificarse en función dunha excepcionalidade, como, por exemplo, pode ser unha pandemia sanitaria, que foi a que aconteceu ao longo deste ano 2020 e creo que neste pleno municipal o Bloque Nacionalista Galego votou a favor de subvencións de carácter nominativo porque tiñan unha xustificación basada nunha excepcionalidade que era unha pandemia sanitaria. Pero non nos fagamos trampas e argumentemos que son modelos equivalentes e que cada un deles se pode xustificar do mesmo modo, porque isto non é certo. En segundo lugar, aclararlle que eu non estaba a decir que aquí había subvencións, non sei exactamente que o que entendeu, quero entender que vostede entendeu, que non estamos a decir que había subvencións que se otorgaban a entidades con ánimo de lucro. O que estaba a decir é que as subvencións que entrega este Concello son a entidades, familias, sin ánimo de lucro. Que é o obxectivo que temen que ter estas subvencións. E é o carácter xenérico que teñen estas subvencións. E que por ese motivo consideramos que o feito de entregarlo, por exemplo, a unha sociedade anónima non ten moito sentido. Pero o obxectivo debe ser entregar o diñeiro público a entidades que non teñan obxectivos nin fins de carácter económico. Este é o obxectivo. Básicamente, porque o que está a acontecer é que moitas destas entidades o que están a resolver é a precariedade coa que se prestan os servizos municipais en moitas ocasións. E, por tanto, pois este diñeiro terá que ter estes fins e estes obxectivos. Agora ben, tenemos que aclararnos todos. Terá que ser con carácter de transparencia e con a debida xustificación. Algo que non acontece e non aconteceu ao longo de todo o seu mandato. A terceira cuestión, creo que é unha evidencia. Sí, e isto sí é certo. Isto sí, si o afirmamos e o volvemos a repetir. Estas subvencións teñen carácter discrecional. Evidente. Evidente desde o mesmo momento, e vou a poñer o exemplo que puxen ao principio da miña intervención, desde o momento en que, por parte do goberno municipal, se afirma nunha comisión de cultura e deportes que se vai a igualar unha subvención a dous equipos que disputan unha competición na mesma categoría e que, por tanto, sería injustificable que ese diñeiro que van a recibir fora diferente e na comisión seguinte se nos afirma que o diñeiro que van a recibir é diferente. Isto é discrecional? Obviamente, sí. Cal é a xustificación para que unha entidade que ten o mesmo obxectivo ou que ten o mesmo obxeto para recibir ese diñeiro reciba un diñeiro e outra entidade co mesmo obxeto reciba unha cantidade diferente? Cal é a xustificación? A nosa interpretación, a vontade do goberno local, a boa intención ou regular intención que poidamos ter para distribuir ese diñeiro? Obviamente, ten carácter discrecional e isto é indiscutible. En cuarto lugar, decirle, señor Rei, a coherencia mídese polo que facemos cada un de nós nos plenos municipais. E, obviamente, a coherencia do Partido Popular, pois, sinceramente, creo que é limitada. E únicamente lle poño o exemplo da súa proposta para desenvolver
unha residencia de maiores nunha parcela de Santa Icía que de repente parece que queren desenvolver no Bertón. Bueno, pois cada quen terá que xustificar as cousas que fai, a maneira en que as fai e por que as fai. Agora, obviamente, a postura que mantén o Bloque Nacionalista Galego respecto destas subvencións creo que se pode calificar como coherente e non pasa nada. É a maneira que temos de actuar, é a maneira que temos de facer política e é o criterio que empregamos para desenvolver as nosas votacións e as nosas exposicións, tanto públicas, nos plenos municipais, como nas comisións, como nas relacións que mantemos coas entidades e veciños e veciñas desta cidade. En quinto lugar, afirmaba vostede que non sei se tiña que ver con isto, que vostede consideraba como incoherente, que nos votábamos a favor destas subvencións porque aprobábamos orzamentos do ano 2018. Bueno, eu creo que, en primeiro lugar, estas son as subvencións para o ano 2021. Estamos falando do ano 2021. En segundo lugar, argumentar que o Bloque Nacionalista Galego aproba unhas subvencións, un anexo de subvencións nominativas no ano 2018, porque aproba os orzamentos do ano 2018, eu creo que xa lle lo dixen a vostedes, señores e señoras do Partido Popular en outras ocasións. É como argumentar que o Partido Popular votou en contra dos investimentos que se recollían no orzamento de 2018, como pode ser a pasarela de Santa Mariña ou a pista polideportiva de Mandía, que ainda non se executou, porque ventou en contra deses orzamentos. Vostede quere xogar a isto? Pois xogamos. Agora, sinceramente, agardaba un pouco máis de, non sei, uns argumentos un pouco máis sólidos para xustificar a posición que vostedes manteñen, non este tipo de demagoxias tan banais para justificar a súa posición. E en terceiro lugar, en sexto lugar, creo, por último, sexto, e xa está, xa rematamos, é para aclarar as tres subvencións ás que nos estamos a referir e, sobre todo, o feito de que por parte do Partido Popular se nos venga a decir que tanto en Exponab como no Racing de Ferrol e como na Cofraría de Semana Santa se desenvolve un traballo inxente para desenvolver as súas actividades. Mire, eu isto non o discuto. Nunca o discutín. Non discuto o traballo de ninguén. Bastante teño con justificar o meu. Agora ben, isto non ten nada que ver co feito de que unha administración pública subvencione actos religiosos, como son a Semana Santa, que eu este ano 2021 non sei como vai ser. A procesión irá por dentro. Pero non sei exactamente en que vai a consistir. En segundo lugar, non estou de acordo en que unha administración pública, neste caso un concello, subvencione actividades que desenvolve un estamento militar e que, ademais, dá casualidade que no Concello de Ferrol non paga os tributos que lle correspondería. E creo que non pasa nada porque, cando menos, teñamos algúns criterios como estes claros. E tampouco estou de acordo en que o Concello de Ferrol, unha administración pública, subvencione a unha sociedade anónima como é o Racing de Ferrol. Podo estar de acordo. E, por eso, cando fixen a miña primeira intervención, non falei da fundación do Racing de Ferrol, que é a que supostamente sustenta os equipos de base. Podo estar de acordo en que se subvencione a unha fundación que sustenta equipos de base. Agora, non unha sociedade anónima, señor Rei. E menos, cando ao mesmo tempo, ese equipo, esa sociedade anónima, ten un contrato de patrocinio por 95.000 euros para levar na súa camiseta o nome de esta cidade e que é un criterio que se incorpora tamén no convenio que se asina para justificar esta subvención. Estamos a pagar dúas veces polo mesmo concepto. Un contrato de patrocinio que, curiosamente, é herdado do seu mandato, señor Rei. E que prorrogamos como se fora un recoñecemento extrajudicial normal. Algo que me sorprende de unha maneira tamén importante, porque, claro, eu podo entender que haxa recoñecementos extrajudiciais que haxa que traer ao pleno e
que, bueno, pois a súa falta de contrato pois sexa derivado de moitísimas casuísticas. Agora ben, que un contrato de patrocinio se pode prorrogar ano tras ano da maneira en que se fai en este Concello, pois sinceramente non o vexo moi aceptable. Tampouco me parece lóxico, aínda que creo que ese é outro debate, que non é o mesmo debate, que, como decía, a Fundación da Racing de Ferrol, que recibía unha cantidade por xestionar ou por promover 15 equipos de base en todas as súas categorías, agora quedou reducido exclusivamente a 5, a 1 por categoría, pois que este a recibir a mesma cantidad de diñeiro. Pero, bueno, esa é unha dinámica que é xenérica no conxunto de anexo de subvencións e que demostra, unha vez máis, o carácter discrecional dos importes que vostedes nos acompañan en este anexo. Que vostedes o queren xustificar? Bueno, pois intenten facelo, porque, sinceramente, fácil non é. Moitas grazas. Gracias, señor Rivas. Señor Suárez, ten a palabra. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, para facilitar o reconto de votacións, nos imos votar a favor de todas as subvencións, de todas as áreas, porque, bueno, en primeiro lugar, é unha prolongación do orzamento 2018 nun anexo concreto con certos matices, entón, bueno, sería certamente incongruente non facelo. En segundo lugar, eu quería entrar un pouco no detalle concorrencia nominativas, un debate de fondo deste Concello que ven reiterándose ano tras ano cando chega este momento, pero se nos remontamos os últimos 25 anos do Concello de Ferrol, o señor Juan Blanco, subvencións nominativas, o señor Xaime Bello, medalla de ouro das cofradías de Semana Santa, único alcalde con esa medalla, subvencións nominativas, o señor Juncal, o señor Irisarri, o señor Rey, o señor Suárez, o señor Mato, subvencións nominativas. Sin embargo, non sei, creo que podemos decir que todos os grupos municipais que estamos agora representados estamos a favor da concorrencia competitiva porque, primeiro, é o que marca a lei como método normal e, segundo, é o método máis xusto e equilibrado de reparto de subvencións. Que acontece no Concello de Ferrol? Que hai un problema estrutural que vende moitísimos anos. Eso creo que todos podemos facer a mesma diagnose e de difícil solución mentres non se cambia a legislación que regula as entidades locais. Dende que gobernaba o señor Blanco ata o día de hoxe, poderíamos computar o número de funcionarios e funcionarias públicos xubilados, computar a maior dificultad de xestión con ese persoal, tendo moito maior orzamento, moitas máis competencias, algunhas delas impropias derivadas de outras administracións, como a autonómica, e moitos menos ingresos derivados da, como se dicía, da falta da perda de procesos judiciais como foi o de defensa. Entón, bueno, creo que decir que están máis ou menos a favor da concorrencia, pues pode haber diferentes modelos, pero creo que a favor da concorrencia estamos todos, pero tamén temos que ser todos conscientes da dificultade que hai. Eu creo que a única forma de solventarlo, en primeiro lugar, é ter máis persoal nos centros xestores para poder acometer unha reforma profunda desta administración, do Concello de Ferrol, que eso tamén estou convencido que unha vez que se acometa vai redundar nunha maior xustiza e equilibrio no reparto de fondos públicos que se achegan cos tributos da ciudadanía. Pero, bueno, é un longo camiño que eu creo que abrangue bastante máis dun mandato e moito me temo que esa conversión total do capítulo de subvencións a concorrencia vai exceder deste mandato e ogalla que podamos chegar a acordos para cando menos avanzar nese camiño. Nada máis e moitas grazas. Yo quería aclarar. Quería hacer moitas grazas, señor Suárez. Señora Deus, primeiro ten que intervir o señor Rey. Señor Rey, ten a palabra. Sí, moitas gracias, ¿no? Señor Rivas, lamento si lle entendín mal o de ánimo de lucro, pero de verdade que non nos entenda mal a nós tampouco, porque diferenciamos perfectamente o que concurrencia do que nominativo.
igual que diferencia en todos os membros da corporación. O desexable é o sistema de concurrencia. Pero creo que no mes de febreiro, e o ano pasado, no mes de novembro, non é como para plantexarnos un cambio de modelo se realmente queremos que estos recursos cheguen aos seus destinatarios. Esa é a reflexión que nos facemos, non? Porque hai moitos modelos da política, non? Pero un modelo de verdade que nos creemos fundamental é que algo sexa posible. Porque se pedimos o imposible, ao final estamos deixando a xente totalmente indefensa contra o anormal funcionamento da administración. Por lo tanto, oye, nos a favor dun modelo de concorrencia, pero con tempo, traballado, esperando uns determinados resultados. Plantexarnos no mes de novembro, ou do ano pasado para as do ano pasado, ou no mes de febreiro para as deste ano, un modelo diferente. A ninguén se lle escapa que esos son meses de traballo e, efectivamente, como xa se dixo aquí, recursos que deberíamos de ter e posiblemente non temos. Xo dixo o señor Suárez antes que eu, non? Pode ir vostede o meu mandato, pero pode ir a moitos outros mandatos, como xa lle dixeron. Eu soamente lle recordaba de verdade que para dentro deste arte que ten a política do posible, bueno, pois vostede posibilitou a aprobación dun orzamento no ano 2018 non cunha subvención nominativa, nin con 2, nin con 3, nin con 4, nin con 5, nin con 6, nin con 7, senón todo un capítulo enteiro onde pesaban especificamente moito máis as nominativas. Pero mire, claro que existe incoherencia na política e existe incoherencia na vida. De verdade que eu casi todos os días creo que me equivoco, equivoqueime moito no pasado, pero sigo pensando moitas veces que me sigo equivocando. E creo que eso non ten que estar mal. Cando un cree que non se equivoca é cando cree que está por riba da realidade. Eu prefiro seguir estando de verdade na realidade. Outra cousa é equivocarse con mala intención. Eu me equivoquei moitas veces, de verdade que pido perdón por todas as equivocacións que tiven, pero sempre con boa intención. E eso creo que é o importante dos que desenvolvemos unha función pública. Ás veces equivocarnos, saber pedir perdón e saber rectificar, porque cando rectificamos normalmente acertamos e aprendemos dos erros para mellorar, que é o que creo que a xente quere de todos os que estamos aquí. Eu non coñezo tantos detalles como vostede das subvencións que hoxe se traen a pleno, pero estou seguro que se traballaron nas comisións informativas e que todas as persoas que participaron neste proceso, empezando polos funcionarios, puxeron todo o seu empeño por servir os intereses xerais que ao final é o máis importante que teñen as administracións públicas. Por iso, xa digo, non só vamos a apoiar, podemos estar máis de acordo nunhas ou menos de acordo noutras, pero o importante é que mandemos mensaxes de certeza a todas as persoas que dependen de decisións de carácter municipal e a certeza que poidan traballar efectivamente con recursos públicos. E os recursos públicos exixen, dende logo, como vostede di, exixen ser tratados con toda delicadeza, ser revisados esas xustificacións e os destinos de cada euro público por parte da intervención municipal. Sometelo no caso de que considere precisa a propia intervención municipal a informes de auditoría da propia entidade. Por lo tanto, creemos que a administración ten mecanismos para controlar cada euro público. Nos confiamos en esos mecanismos da administración e por iso solicitamos que se poñan en marcha todos os mecanismos necesarios para velar por cada euro público. Pero tamén, xa digo, creemos que a estas alturas de ano as entidades que fan un traballo moi importante nos seus ámbitos teñen dereito tamén a coñecer cales son os recursos públicos que o seu concello como administración máis cercana ao cidadán dentro da súa actividade de fomento vai poñer a súa disposición, xa digo, para temas de interese xeral. E por iso, xa digo, e aínda que consideramos que é tarde, que xa o dixen tamén, e aínda que consideremos que o modelo
é mellorable, nos o vamos a apoiar porque preferimos que canto antes pase este tema, xa digo, pensando sobre todo nos destinatarios, que non só son as entidades, senón que son moitos veciños e veciñas da nosa cidade, que é unha cidade especialmente participativa, é unha cidade con un tecido asociativo que creo que todos nos sentimos profundamente orgullosos, máis alá de 3 ou 4 diferencias que poidamos ter. Pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Rey. Para pechar, señora Deus. Moitas gracias a todos por o apoio. Quería decirle ao señor Iván Rivas que a subvención que se dá á cofradía pola Semana Santa que ten un objetivo, que é a promoción tamén do turismo, porque a Semana Santa é unha festa de interés turístico internacional desde o 2014, e que entón eso trae a moito a xente e recursos para a cidade. É unha subvención que se dá desde turismo, non ten un objetivo únicamente confesional, non dunha outra confesión. Moi ben, votamos. En primeiro lugar, todos as tres subvencións das que falábamos, subvención a Semana Santa, ao Racing e a Exponaf. Votos a favor? 22 a favor. Votos en contra? Nos votamos en contra destas tres. Y en contra el BNG. Y el resto... E agora o resto? Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Non, nos abstemos nesta... Perdón. Xunta das subvencións. Sí, 22 a favor y 2 abstenciones. Quería aclarar un tema, y es que de la votación por puntos, si estuviésemos en la aprobación inicial del presupuesto, este sería único y no podíamos votarlo por puntos. Lo digo para cuando venga el presupuesto, no se puede votar por puntos, eso es un documento único. No obstante, como en este caso estamos en modificaciones que pueden ser puntuales, sí que se puede admitir la votación por puntos, ¿de acuerdo? Aclarado queda, señor secretario. Xa saben, o orzamento hai no que votar ou a favor todo ou en contra todo. Bueno, agora parece que había procedería o turno das mocións, pero hai unha palabra pedida. Vamos a empezar con la moción del Grupo Municipal del BNG sobre a necesidade de dotar a cidade un torneo de xogo para a práctica do rugby. E aquí hai unha intervención. Hai unha palabra pedida polo Clube Rugby Ferrol. Non sei se xa está conectado ou hai que deixar un minutiño. E fan a favor lle dan entrada a responsable do Rugby Ferrol. Boa tarde, Alejandro Segura. Si fai o favor, pon o micro. Sí, ten a palabra. Boa tarde, pido a palabra. Si fan a favor, lle dan entrada a responsable do Rugby Ferrol. Señor Segura Castiqueira. Sí. Segura? Sí, se me escoita ahora? Perfectamente. Si fai o favor, pon o micro. Sí. Ten a palabra. Vale. Boas tardes a todos e a todas. Son Alejandro Segura, son...
Non se asuste, non se asuste, ten vostede algo máis cun pouquiño de retardo. Así que estas palabras as recibirá vostede en 15 segundos aproximadamente. De acordo, empezo logo. Se me escoita ahora? Perfectamente. Vale, boas tardes, son Alejandro Segura, son vicepresidente do Clube de Rugby Ferrol. En primeiro lugar, quero agradecer a oportunidade que ofrécenos o grupo do BNG de expoñer o pleno a difícil situación na que se atopa o club. Despois de décadas de promoción do rugby en Ferrol, sempre en estreita cooperación co Concello, independentemente das distintas corporacións. Non se asuste, ten vostede algo máis cun pouquiño de retardo. Así que estas palabras as recibirá vostede en 15 segundos aproximadamente. De acordo. Sí, hola. Dime, ¿qué está pasando? Vale, boas tardes, son Alejandro Segura, son vice... Sí, a ver. Vale. Bueno, ahora se me está escuchando. Sí, bien, perfecto. Vale, gracias. Gracias a todos, outra vez. A ver si desta... bueno, supoño que se me escoitaría unha boa parte do que dixo. Bueno, na actualidade atopámonos na segunda categoría nacional, xogando co primeiro equipo. Ante a imposibilidade de homologación do campo da Malata, vémonos totalmente impedidos para xogar os últimos partidos desta temporada como locais. De feito, o único que tivemos que xogar foi en Elviña. Bueno, somos conscientes e agradecemos as xestións levadas a cabo pola corporación do Goberno e pedimos axuda ao resto de grupos municipais para atopar unha solución que nos permita seguir xogando e traendo o rugby de alto nivel á nosa cidade, co beneficio que conleva cara ao deporte de base e a visibilidade a nivel nacional dun Ferrol que está moi necesitado delo. A medio prazo, bueno, a corto prazo, realmente, a única solución pasaría por unhas obras pequenas, entendemos, no campo de césped artificial da Gándara, que homologarían ese campo para a práctica na división de Honor B, onde nos atopamos agora. A medio prazo é imprescindible contar con un campo diseñado especificamente para a práctica do rugby, que eso non quere dicir que non se poda destinar a outras disciplinas, como sería o rugby, o fútbol. E que conte con todas as instalacións para a homologación directa que permita manter o progreso do noso deporte nesta cidade. Para nós un sitio, un enclave bo sería o de Fimo, na parte posterior das instalacións. Bueno, expoñemos esta petición en base á historia de apoio constante que dende o Concello sempre temos sentido, que sendo un deporte minoritario o rugby ten acadado ser un bo embaixador a través de Galiza e dende fai 6 anos pois xa competindo en todo o norte de España. Todo isto sempre coa premisa de que non supoña prexuízo para outras disciplinas deportivas da nosa cidade coas que mantemos unha boa relación. Xa está. Isto era máis ou menos o que queríamos facervos chegar a todos e que saibades que sí, que a situación é crítica, que ahora mismo estamos pendientes de papeles de homologación que nos están tirando para atrás continuamente desde Madrid, desde a Federación Española, e que temos o medo de ter tocado o teito, non poder desarrollar nin superar esta situación do rugby en Ferrol. Moitas grazas, inda que vai escoitar isto dentro dun anaquiño. Empezamos a debatir a moción. Señor Rivas, ten a palabra. Grazas, señor Mato. Grazas, Alejandro, por estar... Sí, a situación é crítica. Non sei se...
Bueno. Continúo. Nada, darlle as grazas a Alejandro por estar hoxe aquí. Ben, presentamos esta moción avalada polo Clube de Rugby da cidade fundamentalmente para resolver non só unha problemática puntual e concreta que existe a día de hoxe, senón intentar resolver a situación que padece este deporte na cidade e na comarca a medio prazo e a longo prazo. Como explicaba Alejandro, a día de hoxe o clube non pode disputar os partidos que lle restan no campo no que o viña facendo, no campo da Malata e, por tanto, creo que sería pertinente que o Concello, tendo a posibilidade de habilitarlle un espazo alternativo, o fixese co obxecto de, cando menos, permitir que os partidos que restan para que remate a tempada os poidan disputar na cidade de Ferrol, sobre todo tendo en conta que están nun momento en que se están a xogar a permanencia na segunda división do rugby estatal. Esta creo que sería a primeira medida que deberíamos adoptar e para eso nas instalacións existentes a día de hoxe no Concello de Ferrol a única instalación que cumpriría con estes requisitos é o estadio de A Malata, un estadio que é de titularidade municipal e que, por tanto, podería desenvolverse estes partidos que restan en ese lugar e, ademais, facelo de maneira compatible co uso que fai del o Racing de Ferrol, algo que acontece en moitos outros campos de fútbol. Creo que esta é a medida máis inmediata e a máis urxente que deberíamos adoptar. A segunda ten que ver con a necesidade de resolver o problema para o inicio da próxima tempada. Para iso, dado o estado das instalacións existentes a día de hoxe e sendo conscientes de que o inicio da tempada está próximo e que sería a poucos meses da data de hoxe, a única opción que vemos viable para que isto aconteza é unha pequena remodelación no campo de fútbol de Agándara que permitiría cunha obra de pequena entidade adaptar as medidas coas que conta actualmente ese campo para permitir homologar ese espazo, ese campo agora de fútbol a práctica do rugby e permitir que fose homologado pola Federación. E o terceiro obxectivo, xa é un obxectivo máis a longo prazo, como ben decía Alejandro, non só ten que ver coa práctica do rugby, que pese a que se poida considerar un deporte minoritario na cidade de Ferrol, cada vez ten máis adeptos e adeptas, cada vez hai máis nenos e nenas que practican este deporte, pero que, ademais, ao feito de desenvolver unha nova instalación deportiva que permitise a práctica do rugby, teríamos unha instalación que sería compatible con outros usos deportivos. Creo que todos e todas somos conscientes da carencia de infraestructuras deportivas en esta cidade. Con ese obxectivo, estamos a propoñer que este pleno asuma como unha dos seus investimentos para os próximos orzamentos municipais, se que chegan e que, como xa se dixo anteriormente, habrá que votar de maneira íntegra e, por tanto, se se votan as subvencións nominativas, tamén se votan os investimentos públicos, un novo campo de fútbol no Concello de Ferrol. Facendo unha pequena valoración estimativa do custe desa instalación, a dotación económica que incorporamos creo que é unha dotación
que se axusta bastante ao custe que podería supoñer a construción deste campo e, ademais, facendo unha pequena análise de cales son as posibilidades de desenvolver esta instalación no Concello de Ferrol, as posibilidades tampouco é que sexan excesivas, ou ben pola clasificación urbanística do solo ou ben polas dimensións importantes que ten un campo como sería un campo de rugby que supera os 100 metros por 70 e que, por tanto, non hai tantos espazos en esta cidade que sexan susceptibles de adaptarse a estas dimensións para permitir a construción desta infraestructura deportiva. Contamos cun espazo situado no que antes era Fimo, onde, ademais, a día de hoxe existen unhas naves, moitas delas tamén nun estado precario, pero no que se están a desenvolver diferentes actividades deportivas que creo, ademais, que sería un lugar idóneo pola confluencia con outras actividades deportivas como pola posibilidade de ubicar unha instalación como esta na que as súas dimensións condicionan a súa posible localización. Estas son as tres propostas, as tres medidas que estamos a propoñer en esta moción. Xa digo, que teñen tres orientacións temporais. Unha, a curto prazo, permitir que se xoguen os próximos partidos no Estadio da Malata. A segunda, a medio prazo, permitir que a nova tempada se poida desenvolver no campo da Gándara cuns pequenos axustes nesa instalación. E unha terceira, orientada a máis longo prazo, pero tampouco tanto, co obxecto de que poida ser efectiva no ano 2022, un novo campo que permita a práctica do rugby e de outros deportes no Concello de Ferrol. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez. De nada, señor Suárez, ten a palabra. O señor Basterrechea. Señor Basterrechea, ten a palabra. Non vou falar. Ben, hola, que hai? Moitas grazas. Boas tardes. En primer lugar, grazas, Alejandro, dados os parabéns polo esforzo e polos logros deportivos. Eu con José tiñamos a costume de ir de vez en cando a ver os partidos do clube e a verdade é que creo que hai que decirlo, que era un dos mellores ambientes deportivos da cidade. Eu, que además que vin nacer o rugby na cidade cando ao instituto chegou aquel profesor de matemáticas que era xogador da selección que veo que agora moitos dos directivos e a xente vinculada sigue que ya daquela empezaron a practicar dito deporte. Dende logo, nos de comezo vamos a señalar a nosa posición favorable a dita moción, xa que nos entendemos que é imprescindible que os logros acadados polos clubes da cidade non sexan condicionados por aspectos técnicos, por aspectos económicos, etc. En ese mismo nivel de coherencia que falábamos antes das mocións e xa que falamos do que é discrecional e non discrecional, entendemos tamén que son moitas as necesidades de instalacións deportivas desta cidade. Eu que tiven a honra de ser o anterior concelleiro de deportes, pois, bueno, de campos de tenis cubertos, campos de voleibol, instalacións acuáticas, melloras nas instalacións de remo, deporte de vela, atletismo, que tamén ten problemas a pista en canto a homologación, de logo piscinas que fai falta por lo menos unha máis, etcétera, etcétera, etcétera. Un longo número de instalacións deportivas que necesitamos e donde, sin dúbida, ese campo de rugby é unha das máis imprescindibles, por eso que que se di de que o deporte está en alza, que o deporte na cidade ha cadado unos resultados espectaculares
e porque además cada vez é maior a comunidade que conforma dita familia do rugby Ferrol. Un gran esforzo, ademais, canto aos distintos niveles, aos nenos, ás nenas tamén, moi importante, o rugby femenino na cidade, e, polo tanto, non podemos máis que apoiar dita construcción a medio plazo e dita reforma de outras instalacións para que se pueda disponer delas o antes posible. A mí me gustaría comentar aquí que non existe en esta cidade ni unha sola instalación deportiva que esté realizada, que haya sido realizada no seu día polo Concello de Ferrol. Todas ten o apoio económico, cando non prácticamente, as construyeron íntegramente con diñeiro de dos institucións fundamentais, no que ten que ver co apoio ao deporte na cidade, unha cidade que hai que recordar que ten moitas necesidades e que además de apoiar a moción do BNG, vamos a solicitar donde se exixa dende este Concello de Ferrol o apoio de tanto da Diputación como da Xunta de Galicia para o mantenimento e para a dotación das instalacións desta cidade. Son ditas envolvendo ambas institucións ao longo do país e entendemos que fa moito tempo xa que non recebe ningún tipo de apoio a cuestión. Señor Basterrechea, perdón, disculpe, temos algo máis que dificultades para poder escoitalo. Escoítase a vostede entrecortado. Vamos a agardar un momentiño, a ver se C3PO se recupera. Temos bastantes problemiñas para poder... Se me escoita agora ou fala? Agora sí, Suso, dalle. Agora mellor. Sí. Agora sí. Siga vostede, pues nada, simplemente era solicitar ao BNG que además de todas esas solicitar ao BNG que además de todas as propostas engada un novo punto que sexa exixir tanto a Diputación da Coruña como a Xunta de Galicia o apoio a construción de dita instalación e outras que necesita o deporte ferrolán para desenvolver con normalidade a práctica deportiva da cidade. Nada máis e moitas grazas. Perfectamente agora, señor Basterrechea. Ten a palabra señor Golpe. Gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. No tema do rugby, en primeiro, dar as gracias a Alejandro por a súa participación en este pleno, expoñendo a problemática que ten o Clube de Rugby de Ferrol, amplamente coñecida por toda a área de deportes do Concello de Ferrol, porque estuvimos en contacto permanente con eles, afrontando, en todo caso, os mandatos ou as limitacións que poñía a propia Federación de Rugby sobre os campos no que estaba a desenvolver a actividade deste equipo. É verdade que as homologacións que propón a Federación son bastante complicadas, tivemos varios episodios de intento de homologación, non foi posible homologar o campo da Malata, estivemos plantexando outras alternativas, en comunicación con o Clube de Rugby, estivemos tamén intentando que se prolongase, en todo caso, a moratoria que había hasta o 31 de decembro, porque é verdade que o Clube de Rugby estuvo facendo a liga regular, teña unha moratoria
hasta finalizar o ano, e a partir dese momento, pois, esa instalación, que é unha cosa curiosa, porque os clubes non funcionan por anos, sino que funcionan por tempadas, e, por lo tanto, non parece moi lóxico decir que un campo é hábil hasta o día 31 de decembro dun ano, e a partir dese día 1 do ano seguinte xa é un campo que non está homologado, que pode ser perigoso. Por lo tanto, tanto o Clube de Rugby de Ferrol como dende a Consellería de Deportes puxémonos en contacto coa Federación para prolongar esa moratoria, que parecía lóxico e non plantexarle ao Clube de Rugby un problema de difícil resolución, porque as instalacións deportivas que teñen os concellos son limitadas e un campo de rugby non se improvisa de un día para outro. Por lo tanto, é necesaria unha inversión importante para dotar a calquer cidade de un campo de rugby por as súas dimensións e por o tratamento que ten que ter a propia superficie onde se xoga este deporte. Estivemos tamén vendo outras instalacións, como pode ser no campo da Gándara, que hai un campo de herba natural, onde xoga tamén un equipo en categoría nacional, como é o Racing Juvenil de División de Honor. Estivemos vendo a través dunha empresa a homologación do que é a propia superficie do campo, e despois outro informe sobre as dimensións, e aínda que creo que o presidente deste club, Cristóbal do Barro, pois nos decía que a Federación homologaba o campo da Gándara, despois fixe unha medición dende o Concello, in situ, as medidas non daban, nos remitimos á Federación e a Federación xa nos comunicou que non era posible homologar o campo da Gándara. Por lo tanto, miramos tamén outra posibilidade, un campo de herba artificial como é Aneiros, e as medidas tampouco están axeitadas ao que exixe a propia Federación, e, por lo tanto, temos un problema, efectivamente. Para que o Clube de Rugby de Ferrol puidese disputar os seus partidos, en que xa como local, sin poder ser en Ferrol, fixemos xestións con a Universidade da Coruña, e en contacto co propio reitor da universidade, pois conseguimos que o Rugby Ferrol puidese xogar no campo que pertence á Universidade da Coruña, que en Elviña. Os campos que hai en Galiza están casi todos en mans das universidades. O campo de Ourense tamén, o campo de Vigo, Pontevedra, pois tamén é da universidade, por lo tanto, non é fácil encontrar un campo de rugby porque, aunque se dice que é un deporte minoritario, sempre da Consellería de Deportes tivemos esa simpatía por esa forma de ver o deporte polos practicantes do rugby, por ese espírito deste tercer tempo que sempre se achega tanto a xente, e, por lo tanto, nos simpatizamos moito con eles e intentamos por todos os medios buscar esa solución. Ben, é verdade que a propia Federación de Rugby é un pouco algo enemiga tamén do desenrolo desta actividade, porque pudemos saber por algunhas empresas que homologan estos campos e que os instalan que se ten cambiado en moitas ocasións as cuestións de homologación. É dicir, que a veces ponse en perigo pois que se pode facer unha inversión importante por parte dun concello cando despois a Federación ten mudado os criterios de homologación. Por lo tanto, nós lle pedíamos á Federación unha certa seguridade, porque se vamos a facer unha inversión que non vai ser pequena, é evidente que debería ser para un longo período de tempo e non estar suxeito pois a variacións que podan poñer en dúbida que esos campos de recente construción podan verse privados de poder celebrar competiciones nacionais, porque se dá a circunstancia de que hai algúns campos que aquí en España pois non serían homologables, en donde se poden xogar os 5 naciones en outros países, esos campos a Federación Española non os homologa, por lo tanto, podría quedar a inversión baleira de utilización. É verdade que a moción que presenta o BNG compartimos, no fondo, casi todo, excepto alguna cuestión, que a plantexa o propio representante do Clube de Ferrol, Alejandro, cando falaba de que eles estaban dispostos a buscar solucións, pero non prexudicando outras actividades. Nos pensamos que o punto número 1 da moción presentada por o BNG
pon tamén en risco o desenvolvemento da actividade que ten un clube senlleiro para Ferrol, con máis de 100 anos de historia, como o Racing, e, por lo tanto, igual que tivemos un apercibimento por parte dos técnicos de que simultanear en campo de hierba natural da Gándara entre o fútbol e o rugby non iba a ser compatible porque se iba a producir un destrozo do campo que quedaría operativo. Pensamos que estos partidos que quedan, ainda que nos gustaría que estuviesen aí celebrándose en Ferrol, pois facer no campo da Malata poñería en perigo pois tanto ao propio rugby e ao propio Racing. Por lo tanto, seguindo a indicación que decía Alejandro, e ademais agradecendo esa prudencia, non estaríamos en disposición de votar a favor do punto número 1. En canto ao punto número 2, que se nos insta ao Goberno a desenvolver os traballos precisos, vamos a votar a favor porque xa levamos tempo facendo este traballo e buscando solucións. Máis ben en superficies seguramente de herba artificial, e temos xa información de que hai algunhas superficies que poden ser homologadas tanto pola Federación de Rugby como pola Federación de Fútbol. Por lo tanto, se podría simultanear e se podría tamén optimizar unha superficie que, ademais de poder xogar ambas as dúas disciplinas, podríamos gañar pois campos para fútbol 7 en sentido horizontal e un campo de fútbol 11 e tamén para o rugby. Por lo tanto, poderíamos facer unha inversión, estamos pensando en elo, para que pudiese utilizar esta situación. Por lo tanto, punto número 2. En canto ao punto número 3, cando tamén o pleno do Concello acorda dotación de un campo de rugby, seguimos na mesma línea, por lo tanto non habría problema, que es, digamos, un pouco redunda no punto número 2, pero sí que cando se insta o goberno local es un proxecto constructivo, estamos nesa línea, ao cabo de decir, pero creemos que propoñemos ao BNG pois cambiar a redacción deste punto número 3 para poder votarlo a favor, ¿no? Que sería que creo que o representante de Ferrol en Común, o señor Bastarrechea, pois dicía tamén en elo que facer unha foto fixa de un orzamento na parte de 500.000 euros, habería que facer ese proxecto constructivo, valoralo e despois o que queríamos cambiar é que esa infraestructura sexa sufragada con a Diputación e con a Xunta de Galicia. Creemos que en Ferrol xa fai moito tempo que tamén outras administracións teñen deixado de man esas inversións importantes que se fixeron en outras cidades e non en Ferrol, e, por lo tanto, pensamos que pedimos ao propoñente que cambie a redacción, dicindo, ese proxecto constructivo estamos en a línea de facelo e poñer a parte correspondente que teña que poner o Concello, pero colocar 500.000 euros xa sin saber o que vai a ser o custe e sin saber as inversións que poden facer outras administracións, nos parece que non é acertado. Por lo tanto, propondríamos esa redacción de que sí que nos comprometemos en ese proxecto constructivo, sí que propoñemos unha achega municipal, pero que o custe maior debe ser sufragado tanto pola Xunta de Galicia como pola propia Diputación, como teñen feito en outras cidades. E, por lo tanto, esa é a nosa postura. Nada máis. E moitas gracias a todos e a todas. Gracias, señor Golpe. Señor Aldrey, vai intervir vostede, verdad? Sí. Tenga a palabra. Buenas tardes a todos y a todas. Bueno, como siempre en estos casos, agradecer a los grupos políticos que presenten iniciativas por el deporte de la ciudad, como no, y agradecer también a Alejandro Segura pues la intervención que ha tenido hoy aquí en el Pleno. Decir que bueno, que nosotros, nuestro grupo está totalmente de acuerdo en que hay que buscar una solución al club de rugby, solución que pasa por encontrar un terreno de juego en perfectas condiciones de cara al futuro. Sabemos de las dificultades, porque ya lo hemos hablado en distintas comisiones, y sabemos la dificultad que ha tenido también el gobierno para poder homologar, y todas las conversaciones que ha tenido con la federación. Y sí que es verdad que buscar una ubicación a un nuevo terreno de juego pues
es complicado. Es complicado porque las características que tienen hoy en día los terrenos de juego para poder, de alguna manera, compatibilizar algunas disciplinas deportivas, pues hay que buscar una ubicación adecuada y, sobre todo, pues la inversión es una inversión importante, ¿no? Hay una cosa que sí es importante a la hora de hablar del rugby, y es que el esfuerzo que han hecho durante todas estas temporadas y estos años, pues es de agradecer, por supuesto, por parte del tejido asociativo deportivo, por las administraciones, pero sí que también es verdad que tenemos, en caso de a corto plazo, como se estaba hablando, una pequeña dificultad a la hora de poder disputar estos encuentros en la ciudad, ¿no? Y lo digo un poco, pues estando de acuerdo con el señor Golpe en lo que decía, ¿no? Decía que, y voy a empezar un poco por lo último, ¿no? Que dijo también el Alejandro Segura, y lo último que dijo fue el perjuicio a otros clubes de la ciudad. Yo creo que antes de tomar una decisión importante en este pleno y que afecte de alguna manera a dos clubes, lo primero que habría que hacer sería sentarse con ellos y poder poner encima de la mesa un poco esta misma situación que hoy se está generando aquí, ¿no? Porque después aparecen los perjuicios, los enfrentamientos y el malestar entre los distintos clubes de la ciudad. Y por parte de la administración y por parte del concello, digamos que deberíamos de ser muy cautos en este momento a la hora de tomar este tipo de decisiones para no perjudicar a ninguno de ellos en el sentido de poder llevarse bien entre ellos, ¿no? Dicho esto, conforme a lo que realmente a los puntos directos de esta moción, decir que no podemos compartir, por supuesto, el primer punto que trae el BNG a este pleno, pues un poco también porque lo que decía el señor Golpe en su intervención, ¿no? Creemos que cuando se toma una decisión de estas características, pues siempre hay un perjudicado. Sabemos que el campo municipal de La Malata, pues es un campo que está destinado en estos momentos al primer equipo de la ciudad de fútbol y que es un campo de hierba natural. Un campo de hierba natural que se juega un partido cada 15 días, que tiene un mantenimiento aproximadamente anual de unos casi 100.000 euros y que es un estadio que está cedido a un equipo por un convenio que tiene firmado con el ayuntamiento, con lo cual entraríamos también en posibles rifirrafes, desavenencias entre la propia administración local y el club. Es verdad que hay que buscarle una solución al problema del rugby para jugar estos 3 partidos, pero seguramente el coste que sufre el Estadio de La Malata para jugar esos 3 partidos sería mucho mayor, igual que poder estos 3 partidos, poder buscarles una alternativa, en este caso si es en un campo que no sea dentro de la ciudad, muy a mi pesar, hasta que encontremos la solución adecuada de cara a la próxima temporada. Sería impensable pensar en estos momentos que estadios como el de Balaidos, el Riazor, el Verboquete de Santiago, Anxo Carro de Lugo, Pasarón, pues le pusieran ahora mismo unas porterías de rugby y poder jugar ahí un partido de fútbol. Creo que no entraría dentro en estos momentos de los planes de ninguno de esos equipos y sobre todo en esta ciudad, pues tampoco en el sentido de que el Racing de Ferrol en estos momentos se encuentra en una situación importante dentro de su competición, está intentando meterse en los puestos de arriba para poder jugar en el grupo de ascenso, y el deteriorar en estos momentos el estadio y el terreno de juego después de los cuidados que se realizan, pues no sería viable, ¿no? En cuanto pues al segundo punto pues de la moción, pues sí que estamos totalmente de acuerdo, ¿no? Que se pueda realizar en el campo municipal de la Gándara pues los arreglos pertinentes
quizá pasen esos arreglos pertinentes por la construcción de un campo seguramente de última generación de hierba artificial que compatibilizaría el rugby con el fútbol en este caso y ampliaría el horario de entrenamiento durante la semana de cara al resto de los clubes que allí entrenan, ya que ese estadio, ese campo, se juega un partido a la semana o un partido cada 15 días, porque es un campo de hierba natural, un campo que además no está en muy buenas condiciones, que necesita también un mantenimiento importante. Y de la otra manera, pues tendríamos durante la semana un amplio horario, un abanico amplio para que los clubes de la ciudad, tanto de fútbol como de rugby, pudiesen entrenar. En cuanto al tercer punto, pues también estamos totalmente a favor, por supuesto, ya que la instalación de FIMO sería pues un sitio adecuado para poder ubicar el campo de rugby. Yo cuando hablo de FIMO, a mí tengo que decirles que los ojos se me ponen como chiribitas porque no sé cuándo va a ser, si lo verán mis ojos alguna vez, el poder llegar a un acuerdo entre todos los grupos de esta ciudad, que sí lo estamos, porque si el Bloque Nacionalista Galego ahora mismo pues acaba de incluir en su moción que FIMO sería de alguna manera un sitio adecuado para ubicar este tipo de instalación, pues parece ser que todos estamos de acuerdo en que FIMO se convierta en una ciudad del deporte y realmente podamos algún día pues poder presumir de que Ferrol tiene una ciudad de deporte ejemplar. Lo que pasa es que cada vez que hablo de FIMO se me ponen los ojos como chiribitas, pero por otro lado me cae al suelo cada vez que pienso que este año, pues por ejemplo, no se dejaron invertir 1.200.000 euros en FIMO para poder arreglar las deficiencias que tiene esa instalación. Y por otro lado, cuando hablo de FIMO y pienso en que se pueden hacer muchas cosas allí o que la gente quiere hacer diferentes instalaciones dentro, me viene a la cabeza que lo primero que tenemos que hacer antes de nada es qué queremos que haya en FIMO. Si es una ciudad deportiva, ¿qué queremos que haya en esa ciudad deportiva? ¿Cuál es, digamos, el criterio que vamos a seguir o cuál es el proyecto que vamos a hacer para que FIMO sea no solo una ciudad deportiva con muchas instalaciones, sino que sean una ciudad deportiva con muchas instalaciones, pero que sean eficientes a las necesidades deportivas de la ciudad. Entonces, ahí sí que tenemos que ponernos de acuerdo nosotros para crear un gran proyecto, un proyecto primero de saber lo que hay que hacer en esa instalación deportiva y después saber realizar rápidamente, si podemos, un plan estratégico del deporte de Ferrol, realmente para saber hacia dónde queremos ir con nuestro deporte. Pero ese es otro tema, otro debate que seguramente llevaremos a pleno algún día y hablaremos de él. Y totalmente de acuerdo en este tercer punto y también apoyamos ese cuarto punto que ha propuesto el señor Basterrechea de solicitar las ayudas pertinentes a la Diputación y la Xunta de Galicia, recordando que para poder solicitar estas ayudas tenemos que tener proyectos realizados para poder presentar. Y eso es algo que cada día nos cuesta más, tener proyectos para poder presentar. Si no hay proyectos no podemos presentar nada, si no presentamos nada no hay ayudas. Entonces, eso por un lado. Y por otro lado, por supuesto, siempre desde nuestro grupo disponibilidad para todo lo que sea la ayuda al deporte de Ferrol y a las entidades deportivas de la ciudad. Muchas gracias. Gracias, señor Aldrey. Señor Rivas, tenga palabra. Grazas, señor Mato. Eu antes de nada teño dúas dúbidas. Básicamente porque a conexión é un pouco deficitaria. Unha que ten que ver coa proposta que fai Ferrol en Común e despois non sei se o goberno me pode aclarar realmente o que afirmou respecto ao segundo punto, porque non acabei de
entendelo. Entón, non sei se previamente, sei que isto non é o habitual, se me poden aclarar estas dúas cuestións. Señor Basterrechea, por ir por orden, ten vostede a palabra para aclararlle ao señor Rivas. Sí, se me escoita ben agora. Sí, perfectamente. E agora sen luz, mellor. Sí, se me escoita ben. Sí, agora que, como decía... Ben, que simplemente unha cuestión. Apaguei a luz, espera un segundito. Non se preocupe, escoitaselle moi ben, así, é dicir, vamos, faga vostede como quera, pero digo... Agora. Vale, de acordo. Simplemente unha que é un le voy a aclarar simplemente que a moción é moi completa, que votamos de menos a petición, esencia, o termo que se queda entender, dende o Concello de Ferrol, a instancia super sempre en distintas instalacións da cidade han tido un papel moi protagonista para poder afrontar dita obra en concreto e outras obras de deportes, pero dita obra en concreto, nada máis. Engadir un punto referido a solicitar ese apoio da Xunta e da Deputación. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Basterrechea. Non sei se serviu moito, pero vamos, básicamente por riba, señor Rivas, entendeu vostede, máis ou menos. Eu creo que... Por aclarar únicamente, se me permite, señor Rivas. Señor Suárez. No, únicamente engadir un punto onde se inste o Concello a solicitar da Xunta de Deputación os investimentos necesarios para completar a obra que se fai mención en Fimo, nada máis. De acordo, señor Suárez, gracias. Señor Golpe, vostede tamén se lle requeriu por parte do señor Rivas unha pequena aclaración, que creo que vai na mesma liña, creo. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Nos... o que poñemos en o punto 3, en a línea que estaba explicando o señor Basterrechea, sí, o tenor da proposta do BNG no punto 3 fala de dotar as instalacións deportivas para a práctica do rugby a contorno da cima. E insta o goberno local a elaborar e executar o proxecto construtivo desta infraestructura, incluindo unha partida orzamentaria de 500.000 euros nos vindeiros orzamentos municipais. O que eu me quería referir a que haberá que buscar a ubicación, efectivamente, haberá que elaborar o proxecto construtivo, entón aí valoraríamos o investimento que teníamos que facer, e ese investimento tendría que ser compartido e cofinanciado, ou a parte que corresponde ao Concello, a Deputación e a Xunta de Galicia. Entón, nosotros non propoñemos engadir un punto máis, sino que no punto 3 se redacte de outro xeito, elaborar ese proxecto construtivo con a súa valoración, e unha vez temos a valoración, pois, recabar de outras administracións o financiamento correspondente para poder levar a cabo nesa valoración que o proxecto construtivo pois nos indique, e non facer xa unha asignación cando non sabemos todavía canto vai ser o importe dese proxecto construtivo, e había que dotalo de presuposto. Por lo tanto, o que queríamos era modificar dentro do punto número 3, aceptando digamos, o fondo da cuestión, pero que non determinar xa unha inversión concreta, sino que nos instamos todos, compartimos o punto tamén número 3 do BNG, pero na función de que hai que elaborar o proxecto construtivo con a súa valoración, e esa valoración terá que ter un financiamento compartido por as tres administracións. Iso é o que me refería ao principio. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Golpe. Señor Rivas, non sei se vostede agora ten unha visión de conxunto que lle permita explicar. Ten a palabra. Gracias, señor Mato. Sí, tampouco era unha cuestión de visión do conxunto. Isto que se acaba de referir o señor Golpe entendino perfectamente na primeira intervención. E o que non escoitei cal era a súa posición respecto ao segundo punto, o que lle estaba a preguntar. Pero, bueno, a proposta de Ferrol en Común entendín que é unha engádega a incorporar a moción, quedou moi claro.
E, bueno, xa aclarará o señor Golpe o que teña que aclarar en relación ao segundo punto, que é a dúbida que tiña, non por nada, sino porque non escoitaba a súa valoración do que ali se recollía. En calquera caso, decir respecto das afirmacións que facía Ferrol en Común, que é certo que nesta cidade precisamos de moitas e de numerosas instalacións. Ben, creo que podemos empezar por esta e iniciar un camiño que seguro que nos levará tempo recorrer. Respecto da posición ou dos argumentos que expoñía o Partido Socialista, ben, algunhas consideracións. En primeiro lugar, cando se fai referencia á necesidade ou á solicitude de prolongar a moratoria da Federación para homologar ou, cando menos, ter a posibilidade de disputar os partidos en campos que non estén homologados a día de hoxe, é unha opción que xa non existe, é unha opción que xa se experimentou e é un camiño que xa se recorreu. Por tanto, esta alternativa non é viable para os 3 partidos que lle restan ao Clube de Rugby por disputar. Por tanto, creo que algunha decisión que teremos que tomar ao respecto de resolver esta problemática en concreto e, sobre todo, se a queremos tomar desde a entidade municipal e no territorio ou no Concello Municipal. Creo que non hai moitas opcións e a única opción viable é o Estadio da Malata. O segundo punto tiña que ver co Estado da Gándara, co campo de fútbol da Gándara, ao cal lle falta escasamente 1 metro e con ese metro poderíamos acadar a homologación para o inicio da próxima campaña. Son 2 aspectos os que condicionan a homologación, non é tan caprichosa, nin é tan cuestionable, sino que é preciso ter unhas dimensións determinadas e ter un espesor de céspede determinado. Con eses obxectivos pedíamos, o que estamos a pedir é que de cara á próxima tempada podamos contar con un campo homologado para poder disputar a temporada completa en esa instalación. E o que estamos a suxerir é que, mentres eso non se efectivice, porque obviamente de maneira inmediata isto non é viable, e como creo que xa se comentou en este pleno municipal, la política es el arte de lo posible, a posibilidade que temos a día de hoxe é que os 3 partidos que lle restan ao Clube de Rugby se disputen no Estadio da Malata. Non se confundan vostedes, a proposta que traemos a este pleno é unha proposta que ven da man do Clube de Rugby e, por tanto, tanto o punto número 1 como o punto número 2 como o punto número 3 están consensuados co Clube de Rugby e, por tanto, a solicitude que estamos a facer de que o Estadio da Malata se poida empregar como un estadio para que se disputen estes 3 partidos que restan é unha proposta que está a facer o Clube de Rugby, ademais do Bloque Nacionalista Galego, e decirlles en calquera caso, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, que a coordinación ou a colaboración entre as entidades deportivas, neste caso o Clube de Rugby e o Razón de Ferrol, ninguén a está a cuestionar, ninguén a está a poñer en entredito. Tampouco estamos a solicitar a homologación do campo. Tanto a coordinación e a colaboración entre estas 2 entidades como a homologación do Estado da Malata é algo que lle debe corresponder e lle corresponde ao Clube de Rugby en concreto. E será un traballo que eles e elas, en concreto, teñan que desenvolver. A nós o que nos corresponde é autorizar o seu uso. E isto é o que estamos a traer a este pleno municipal, que o Concello de Ferrol, propietario dunha instalación como o Estadio da Malata, autorice que o Clube de Rugby poida disputar os 3 partidos que lle restan no Estadio da Malata. Nada máis. Despois terán que resolver as outras problemáticas derivadas desta posibilidade. Pero eso xa
unha decisión nin responsabilidade nosa. É un pouco curioso que vostedes xa antepoñan ou poñan a venda antes da ferida e que non queiran experimentar este camiño nin esta opción para resolver o problema de urxencia que teñen a día de hoxe. Falaba o Partido Popular, falaba o señor Aldrei de que existe un convenio que imposibilitaría esta posibilidade entre o Racing de Ferrol e o Concello de Ferrol. Isto non é certo. O convenio que existe para o uso do Estadio da Malata está caducado. E, por tanto, o Estadio da Malata é unha instalación de carácter municipal e é a administración local quen ten a competencia para decidir que uso fai del. E o feito de que o Racing de Ferrol este nunha situación, vamos a chamar, excepcional para o resto de tempada que lle queda, creo que tamén é unha situación que podemos trasladar á situación do equipo de rugby. 3 partidos, a piques de rematar a tempada e se están xogando a categoría. Por tanto, creo que sería bo que actuemos dunha maneira ecuánime e non creo que sexa nada excepcional que con carácter de urxencia e por exclusivamente 3 partidos o campo de fútbol do Estado da Malata se poida compatibilizar co uso do rugby. Algo que acontece en outros estadios de fútbol, que non estamos a falar de que aquí estamos a facer nada raro, porque cando se afirma que o Estadio da Malata quedará nun estado de deterioro absoluto se pasan por ali un tropel de xogadores de rugby, bueno, pois tampouco exactamente así. Eso acontece fundamentalmente se se dan 2 circunstancias. Primeiro, se o tempo provoca que o campo este totalmente humedecido e, segundo, se existe un arrastre no que lle chaman as melescas ou disputan os partidos de rugby. E en calquera caso, se se deran esas 2 circunstancias, este é un problema de mantemento. Non é outro problema. Habría que facer unha reposición da parte do céspede que sufrise ese deterioro e que durante 3 partidos creo que tampouco sería unha situación tan gravosa para ninguén e permitiría que 2 equipos importantísimos para esta cidade, como son o Racing de Ferrol e o Clube de Rugby, poidan disputar os partidos que lle restan na súa cidade, que este é o que ten sentido. Se nós o que pretendemos é resolverlles o problema para que xoguen en outra cidade, como se mencionaba por parte do goberno local e que vayan a xogar a Elviña, pois pouco favor lles estamos a facer. Sinceramente, para iso xa se resolven eles o problema e van a xogar a Coruña, a Ourense, ou xogan nos campos do equipo que supostamente sería visitante e que ao final xogan na casa, como aconteceu cando tiveron que ir a xogar a Avilés. Si queremos poñer como objetivo o apoio ao equipo de rugby, neste caso, creo que deberíamos tomar este tipo de decisións. En terceiro lugar, e por último, cando se fai mención a necesidade de desenvolver unha cidade para a práctica do rugby, creo que xa expliquei na miña anterior intervención, as posibilidades en Ferrol tampouco son moitas, Fimo creo que recolle as opcións para que isto se faga viable. Eu non falaría de cidades do deporte, nin de entidades tan rimbombantes. Creo que as cousas van caendo polo seu propio peso. En Fimo, durante moitísimos anos, se desenvolveron actividades deportivas. A día de hoxe, a pesar do seu estado de deterioro, siguen a desenvolverse. Ademais, actividades de todo tipo e cada vez máis diversas e, por tanto, creo que o obxectivo que se está a propoñer con esta moción non é máis que un gran área nun percurso que creo que é inexorable para esas instalacións
no Concello de Ferrol. Respecto da solicitude que se está a facer, tanto por parte de como por parte do Partido Socialista, de incorporar a Xunta de Galiza e a Diputación na financiación ou desenvolvemento destas instalacións deportivas, o que podemos engadirlle ao terceiro punto que se incorpora en esta moción, un texto que iría no senso de incluindo o Pleno do Concello de Ferrol, acordado a cidade de Ferrol dunhas novas instalacións deportivas ácticas para a práctica do rugby, a desenvolver na contorna de Fimo e insta o Goberno local a elaborar e executar o proxecto construtivo desta infraestructura, incluindo unha partida orzamentaria de 500.000 euros nos vindeiros orzamentos municipais, solicitando, ademais, da Xunta de Galicia e da Diputación colaboración económica para o desenvolvemento desta instalación. Con esta engádega creo que quedan recollidas as demandas de Ferrol en Común e do Partido Socialista, que ademais solicitaba a non incorporación dunha cantidade económica precisa e que estaba a suxerir que o Concello participara cun importe que xa se vería cal era. Eu gustaríame saber cal é o importe que o Concello de Ferrol considera que debe incorporar, si son 100.000 euros, 200.000, 300.000, 400, 500, 600 ou exactamente cal é o importe que o Concello de Ferrol está disposto a aportar para desenvolver esta instalación e en función desa concreción poderemos tomar unha decisión, pero seguir na vaguedade e nunha nebulosa que non nos leva a nada creo que tampouco resolve ningún problema. Os 500.000 euros que se incorporan son producto dunha análise do custo que suporía desenvolver o que o campo en si mesmo, independentemente das instalacións anexas que deberían desenvolverse posteriormente acompañando a esta instalación dun uso multidisciplinar e creo que está bastante xustificada esta aportación económica, ademais de que o mesmo clube de rugby ten unha valoración económica máis pormenorizada deste importe e que, por tanto, como partida orzamentaria incorporar nos orzamentos ten toda a xustificación e legitimidade para así incorporarse, independentemente de que, obviamente, co desenvolvemento do proxecto constructivo básico e de execución para o seu inicio da obra, contemos cunha dotación económica específica que quedará reflectida en ese proxecto e que, ademais, en todo caso, será susceptible dun proceso de contratación no que poderá haber baixas, incrementos ou reducións dese importe na súa fase de contratación, pero creo que o importe que deberíamos incorporar está próximo a esta cantidade e, en calquera caso, gustaríame saber cal é a cantidade que o Concello de Ferrol está disposto, o Goberno local, o Partido Socialista, está disposto a incorporar. Moitas grazas. Gracias, señor Suárez. Señor Basterrechea, ten a palabra. De nada, Se me escoita? Perdón, señor Rivas. Ben, moi rápido, dos puntos e van dos horas de debate. Se me escoita? Sí, sí. Sí, Suso. La noche es joven. Ben, porque moi rápido porque la verdad que levamos 2 puntos e levamos xa 2 horas de debate, con lo cal parece que vamos a ter un pleno extraordinario bis. Simplemente, primeiro, mostrar a noso apoio total, como hemos dito, aos 3 puntos do bloque presentados polo Bloque Nacionalista Galego. Non nos quedou moi claro si non ten nada que ver con non va en detrimento dos outros puntos, si acepta unha engádega no sentido de reclamar de outras administracións apoio e outras instalaciones deportivas da cidade. Creo que non é contradictorio con o resto dos puntos. E nada máis, a espera de que Iván, como voceiro do bloque, nos diga si se acepta ou non, en todo caso, nos vamos a votar a favor dos outros puntos e desexar que se incluíra. Nada máis. Gracias, señor Basterrechea.
Señor Golpe, tenga a palabra. Ben, contestando ao proponente da moción, creo que xa expliquei que xa temos dado todos os pasos, todo o que estaba plantexando por parte do BNG, que decía que estaba consensuado con o Rui Ferrol, somos conocedores porque todos os pasos xa os dimos con eles, e, por lo tanto, somos conocedores de toda esta problemática. Sabíamos que había limitacións, exploramos todas as posibilidades para este ano, non foi posible solucionarlo, por eso fixemos outras xestións, o Rui Ferrol xogou no campo del Viña, que non tiñan posibilidades, pero despois desbloqueouse desde o Concello esa posibilidade. Quero decir, cando se fala o tema do Estadio da Malata, que en un seguinte partido o Rui Ferrol iba a xogar novamente no campo del Viña, e por o deterioro do campo, é un campo solo para o rugby, e por o deterioro do campo, porque tamén xoga un equipo feminino de rugby, non se pudo celebrar aí ese partido, por eso tuvo que xogar en Avilés, porque había que hacer labores de mantemento, porque non soportaba en 2 semanas o trote no campo tanto do equipo feminino da Coruña como o Rui Ferrol. Por lo tanto, é evidente que ninguén está en contra deste deporte, hemos estado con eles da man buscando solucións, hemos constatado que non era posible homologar, porque non lle falta 1 metro, señor Rivas, lle faltan 4 metros de longo, 2 ao ancho, con uns desagües que habería que cambiar, e a Federación nos comunicou por escrito que non era posible homologar ese campo. Non é unha cuestión deste goberno, nin unha cuestión tampouco do Rui Ferrol, e que a propia Federación dixo que non se podía homologar o campo da Gándara. Por lo tanto, temos ese problema. Por iso fixemos todo o posible para que o Rui Ferrol dispuxera dun campo de rugby perfectamente homologado como foi o do Viña de Coruña. Por lo tanto, penso que non se pode facer ningún reproche á actitude do área de deportes co Rui Ferrol. Non temos ningún problema co Rui Ferrol, penso que eles con nosotros tampouco, teñen unhas reivindicacións, pero neste momento, tal como está plantexado polo BNG, non podemos aprobar o punto número 1, e se non se... o punto número 3, eu penso que é bastante claro. Decir que vamos a poñer unha partida orzamentaria de 500.000 euros sin saber sequera canto é a valoración do campo de rugby, onde se vai facer. Bueno, entón, creo que primeiro hai que facer o proxecto construtivo con a súa valoración e a partir de aí o Concello, nas medidas de súas posibilidades económicas, pois tendrá unha disposición presupuestaria que ten que ser completada pola Federación, perdón, pola Diputación e pola Xunta de Galicia. Creo que nos comprometernos a unha cantidade cando non sabemos o valor que vai ter ese proxecto construtivo non ten cabida neste momento en esta moción. Aceptamos, por lo tanto, que se nos inste, estamos nelo e vamos a seguir traballando xunto con Rui Ferrol, pero é evidente que, como dixo o seu representante Alejandro, que eles querían buscar unha solución, pero sin perxudicar. Nos pensamos, e tamén os técnicos tamén nos advirten, que esa compatibilidade nestes momentos en un lugar como aquí, Ferrol, que chove, e o mantemento do campo está en mans do Racing de Ferrol, colocar as dúas disciplinas no mesmo campo a estas alturas da tempada iba a ser perxudicial para ambos os dous conxuntos. Por lo tanto, non vamos a votar a favor, salvo que se faga esa modificación do punto número 3, non vamos a votar a favor do punto número 3. O 2, por suposto, sí, estamos nelo, por suposto, vamos a seguir traballando co rugby, e para que o rugby teña un campo nas condicións que debe ter, que xa fai tempo que se debería ter feito, pero, bueno, o Ferrol ten as limitacións que ten, e as corporacións tampouco foron quen de poñer un campo en mellores condicións. É un campo limitado, o que ten na Lina Malata, un campo que tamén se intentou homologar e invadía a partes da pista, tamén onde está as instalacións que se desenvolve o atletismo Ría de Ferrol, e, por lo tanto, hai esas limitacións. Por lo tanto, non vamos a... Se non se cambia a redacción do punto número 3, lamentablemente non vamos a poder votarlo favorablemente, ainda que seguimos con esa lía de buscar ese campo para o Rui Ferrol, como non podía ser de outro xeito. Nada máis. Moitas gracias. Gracias.
Señor Golpe, señor Aldrey, tenga palabra. Muchas gracias, señor Mato. Por aclarar un poquito nuestra situación y brevemente. En el punto 1, pues ya lo he explicado en mi primera intervención, no estamos de acuerdo en absoluto de la utilización del campo de La Malata como el escenario para estos 3 partidos, pero sí estamos, por supuesto, a favor de que se busque una solución y toda la ayuda que se le pueda prestar desde el Concello al club de rugby para que pueda disputar estos partidos, si tiene que ser en Coruña, ayudándoles, si puede ser económicamente, por las dificultades que conlleva el desplazamiento a otra ciudad, pero realmente pensando que esa ayuda es un poco pensando que el destropicio que se puede hacer en el estadio con la disputa de esos partidos, pues es económicamente muchísimo mayor que lo que pueda costar el desplazarse igual durante estos 3 partidos a Coruña. Es verdad que tenemos que darles al club de rugby unas respuestas claras. Nosotros esto lo tengo claro, y si el club de rugby puede que no esté de acuerdo con nuestra posición, pero creemos que es lo más coherente en estos momentos de cara a que se pueda La Malata mantener las mejores condiciones posibles como terreno de juego y de alguna manera pues a apoyar, por supuesto, como no tiene que ser de otra manera, el punto 2 y el punto 3 de esta moción. Muchas gracias, nada más. Señor Rivas, tenga palabra para pechar lle pido brevedade, por favor. Grazas, señor Mato. Ben, en primeiro lugar, en relación coa cuestión que estaba a argumentar o señor Basterrachea, decirlle que na miña anterior intervención creo que xa lle lín o texto que incorporamos ao terceiro punto. E, repito, solicitar da Xunta de Galiza e da Deputación colaboración económica para o desenvolvimento desta instalación, pero que neso queda recollido a súa solicitude. Respecto dos argumentos que expón o Goberno, decir, en primeiro lugar, que o Clube de Rugby non puido disputar ese partido no campus de Elviña porque, obviamente, tiñan preferencia os equipos da cidade. E se había un equipo de rugby que tiña necesidade de disputar un partido en ese campo, a preferencia era, a prioridade era que se disputara o equipo da cidade e non o equipo que viña de fora, que era o do Concello de Ferrol. Xogou en Avilés porque era máis barato. Obviamente, é máis barato xogar no campo do equipo que debería ser visitante que ter que ir a xogar a Ourense, por exemplo, polos custes que supón. E, por tanto, se desplazaron a Avilés e non se foron a xogar a Ourense. En segundo lugar, decirlle que ao estadio o campo da Gándara faltalle 1 metro desde que se elimine ao perímetro, o borde perimetral que impide a súa ampliación e que ese campo, obviamente, é homologable si se modifican as súas dimensións e se modifica o espesor do seu céspede. Obviamente, o que non é homologable é o da Malata, o campo no que están a xogar no momento actual. E, obviamente, tamén, a día de hoxe, a única alternativa que hai é o estadio. Si vostedes consideran que esta opción non é aceptable, pois, obviamente, o equipo de rugby terá que buscar unha alternativa fora da cidade. E para iso creo que pouca falta lle vai facer unha administración local como a que vostedes xestionan. E, por último, decirles que, respecto ao terceiro punto, que tiña vostedes dúbidas sobre canto había que poñer e onde se iba a facer ao suposto novo campo, decirle que vais a facer en Fimo, porque parece que tiña vostedes dúbidas sobre cal era a súa localización. A proposta é concreta e específica no espazo que existe
dentro das instalacións de FIMO e que a dotación económica é unha dotación que se fai en base a unha previsión. Como se fan todas as dotacións económicas que se incorporan nos anexos de investimentos que se achegan ou que van da man dos orzamentos municipais. Claro, aquí non hai orzamentos municipais, eso é certo. Estamos no ano 2021 e aínda non desenvolveron un só orzamento municipal. Pero acláreme vostede se todos os investimentos que se desenvolven nesta cidade e que se incorporan a calquer tipo de anexo levan consigo un proxecto básico e de execución para o seu desenvolvimento, porque sería unha novidade. E, obviamente, a dotación económica que aquí se incorpore será susceptible de modificacións. Pero que, ademais, cando vostede é incapaz de afirmar ou de argumentar ou de xustificar cal é a parte ou a aportación económica que este Concello estaría disposto a incorporar neses supostos orzamentos, pois demostra que a súa vontade tamén é bastante limitada para poder desenvolver este proxecto constructivo. E, por tanto, cando nos ven a decir que non lles parece, ou cando menos non saben onde ubicalo, e non saben canto diñeiro van a poñer, pois, obviamente, creo que temos bastantes dúbidas sobre que estén vostedes de acordo en que se desenvolva esta instalación, esta infraestructura. En calquera caso, creo que como xa ten pasado en diferentes mocións en este pleno municipal, o acordo vaise a adoptar, polo que entendo, o Partido Popular e Ferrol en Común van a apoiar os dous puntos, o segundo e o terceiro, e, por tanto, insto ao Goberno local a que dé cumprimento aos acordos que aquí se adoptan. E se estamos adoptando un acordo de que nos próximos orzamentos municipais se incorporen 500.000 euros para a construción dun novo campo de rugby en Fimo, que isto se efectivice, porque é unha simple cuestión de democracia e de aceptar a vontade política, neste caso, da corporación municipal. Pola miña parte, nada máis, e agardemos que o clube de rugby poida manter a categoría, sexa na cidade ou fora da cidade, máis ben terá que ser fora, porque o apoio que se está a prestar por parte deste goberno limitado en este senso. Moitas gracias. Gracias, señor Rivas. Os orzamentos se votan todos ou non por puntos? Votamos. Por puntos. No, digo porque facía referencia, secretario, anteriormente a esa cuestión. Votamos por puntos a moción. Primeiro punto, votos a favor. 4 a favor. En contra. 20 en contra. Segundo punto, votos a favor. 2 a favor. Unanimidade. Terceiro punto, votos a favor. Votos a favor son 12, 14, 16. Votos en contra. 8 en contra. El tercer punto, con las modificaciones introducidas por... Coas modificacións introducidas por Ferrol en Común. Por Ferrol en Común. Listo. Seguinte punto, señor secretario. Moción do Grupo Municipal... Non se escoita, señor alcalde. A ver. Ahora, moción... ¿Se oye? Ahora sí, ahora sí. Vale. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa ás molestias ocasionadas polas obras do túnel de acceso ferroviario ao Porto Exterior. Señor Rivas, ten a palabra. Grazas, señor alcalde, novamente. Ben, presentamos esta moción fundamentalmente polos problemas que están a sufrir os veciños e veciñas de Brión derivados
da construción do acceso ferroviario ao peirao exterior. Problemáticas derivadas de desenvolver traballos nocturnos, cando isto está impedido e limitado pola propia declaración de impacto ambiental, que obviamente non se caracteriza por ser excesivamente exixente nas súas recomendacións e nas súas limitacións, e que por parte da empresa constructora e da autoridade portuaria responsable da execución desta obra non se está facendo caso destes requerimentos que nesta declaración de impacto ambiental se recollen. E digo que non se está facendo caso porque a día de hoxe se siguen a desenvolver traballos en horario nocturno, algo que queda explícitamente prohibido nesa declaración de impacto ambiental. Isto despois de que os veciños e veciñas de Brión expuxesen as súas queixas, se paralizase de maneira parcial os procesos da tuneladora, se seguise traballando posteriormente en traballos que non teñan que ver coa propia excavación e que a día de hoxe, como digo, siguen desenvolvéndose en horarios que están limitados para poder desenvolver estes traballos. Con este obxecto, creo que, cando menos, o Concello de Ferrol, a Administración local, debería facer uso das súas competencias e notificarlle á autoridade portuaria que os traballos nocturnos e as afeccións que provocan medioambientais, neste caso de ruidos e vibracións, están prohibidos en ese ámbito da cidade e, en concreto, no desenvolvemento deste proxecto constructivo. Pero creo, ademais, que compre que adoptemos outra decisión, e que esas afeccións que están a sufrir de ruidos e vibracións sexan controladas. A día de hoxe, este luns en concreto, se iniciou o proceso de instalación dos sonómetros nese ámbito da cidade. A día de este luns. Co cal quere decir que até agora non existían. E, por tanto, que se estaban a incumprir tamén os requerimentos, primeiro, de facer unha medición previa de cales eran os ruidos e vibracións que había nesa contorna antes do inicio destas obras e poder facer unha valoración comparativa de o que implicarían a posterior de que estas obras se tivesen iniciado. Ben, creo que o Concello de Ferrol, como no anterior aspecto, debería facer uso das súas competencias e, cando menos, controlar e vixiar se están superando os niveis de ruido permitidos e, ademais, se están cumprindo coas medicións e os requerimentos que se recollen no proxecto constructivo do acceso ferroviario a Porto Exterior, que implican medicións mensuais para poder ser conscientes das afeccións que están a supoñer tanto os veciños e veciñas de Brión como os veciños da Graña, aos que pronto chegará estas obras de acceso ferroviario Porto Exterior. Podemos pensar que isto é unha situación puntual que responde a un momento concreto ou a unha situación específica destas obras, pero que estas obras é probable que se prolonguen ao longo de todo este ano e que, por tanto, os veciños e veciñas desta cidade deberían ser, cando menos, estar protegidos pola administración local diante da responsabilidade que outra entidade como a autoridade portuaria debería exercer na execución destas obras. Con este obxecto, co obxecto de fiscalizar e, cando menos, inspeccionar o control e execución destas obras, presentamos esta moción con estes dous acordos sinxelos simple que únicamente pretenden que o Concello de Ferrol exerza as súas competencias. Agardo que por parte de todos os grupos municipais non haxa ningún tipo de inconvinte en que isto se
efectivice, que fagamos un control da execución destas obras e dos perxuizos que está a provocar entre os veciños e veciñas e que situacións como as que se teñen vivido en días pasados non se volvan a repetir. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Suárez, vai intervir? Si podo, sí. Tenga palabra. Moitas grazas. Ben, bueno, vamos terceiro punto, 2 horas e media, non vai mal, non noches joven, como din por aí. Creo que o tema do Porto Exterior, do tren, que tivo un impacto importante na sociedade ferrolá, houve máis de 30 entidades veciñais, culturais, sociais, grupos políticos, que se opuxeron a este proxecto. É evidente, non vamos a retomar debates, seguimos compartindo esa posición, que vai xerar un impacto ambiental que creemos poderá ter outra deriva se asumise algún trazado máis costoso, pero máis sostible. Non foi así, o proxecto aprobouse, está agora mesmo xa nunha fase avanzada, tampouco compartimos que se priorice iso sobre un tren de cercanías Ferrol-Coruña, por exemplo, pero, bueno, como digo, non estamos aquí para reabrir debates. Unha vez aprobado ese proxecto, esa en plena execución, polo que temos entendido, ou así nos transmite a autoridade portuaria a través dos medios de comunicación, esas voaduras nocturnas, esas detonacións xa non se están a producir en o momento que foi denunciado por a entidade veciñal. Bueno, como digo, eso é o que comunicou a autoridade portuaria. Creo que, polo menos no noso mandato, a comunicación entre administracións como o Concello e a autoridade portuaria foi fluida. En todo momento explicaron o desenvolvemento das obras, non só a nós, senón a todas as asociacións veciñais, tratando de chegar aos afectados, explicando o desenvolvemento técnico do proxecto, os prazos, etc. En ese sentido, eu quero poñer sobre a mesa a valía e a consideración dos técnicos que traballan na autoridade portuaria de cara aos veciños e veciñas de Ferrol, aínda que non compartamos, como dixen, o proxecto constructivo que desenvolveu por ese trazado. Con todo, creemos que esta moción non resta, senón que suma. Creo que é evidente que facer un control exhaustivo sobre unha obra que está a desenvolverse no tramo municipal é algo prácticamente obvio e que ten que desenvolverse e, polo tanto, imos votar a favor dela aras a que se ocasione o menor prexuizo posible aos veciños e veciñas da zona por a que está a desenvolverse esta obra. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Suárez. Me refería si iba a intervir, non si era vostede o que iba a intervir o outro voceiro. En todo caso, ningún problema. Señor Reina, ten a palabra. Moi ben, pois moi boa noite. Intentarei ser o máis breve posible con respecto a esta obra, por non reabrir debates, como comentaba o voceiro de Ferrol en Común, por economizar tempos. Comentar que xa dende o primeiro momento en que se detectaron, compartindo ademais a visión do voceiro de Ferrol en Común, a sensibilidade dos técnicos da autoridade portuaria, dende o primeiro momento que se detectaron as molestias aos veciños e veciñas de Brión, falamos, o propio alcalde comunicouse por unha banda cos veciños e veciñas de Brión, atendendo as súas demandas e posteriormente trasladándoas á autoridade portuaria que, continuando con esa labor de coordinación e comunicación, nos comunicou cada paso, cada traballo que estaban a levar a cabo, tanto dende o punto de vista das medicións e da atención directa que fixeron tamén os veciños e veciñas de Brión, adaptando na medida das posibilidades os traballos e cumprindo coa normativa,
Polo tanto, pois o que queríamos propoñer era a posibilidade de modificar os puntos que se traen ao pleno para que quedara algo así como que solicitar a autoridade portuaria, cousa do por certo xa fixemos, que tome as medidas oportunas para paliar os efectos das obras polo benestar dos veciños, porque realmente é un proxecto que se está a levar a cabo e que temos constancia e temos coordinación con todas as partes afectadas con respecto a que están buscándose, están aplicándose esas medidas, polo tanto, pois falar de medicións de ruidos e vibracións mediante sonómetros, este tipo de cousas, a propia autoridade portuaria manifesta que xa se están a levar a cabo. Por lo tanto, pedimos si se pode elevar esa modificación. Nada máis pola miña banda, recordando unha vez máis que o Concello de Ferrol xa se preocupou polo problema e xa buscou a coordinación necesaria para solucionar e minimizar as molestias aos nosos veciños e veciñas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Reina. Pasamos ao señor Rei, seguramente, non? Señor Padilla. Perdón, Padilla. Usted, perdón. Adiante, tenga a palabra. Moitas gracias, señor Golpe. Pois moi boas noites a todos e a todas. Vou a ser breve eu tamén, pois neste tema, como todos sabemos, pois esta obra do tren ao Porto Exterior, pois todos coincidimos que é unha obra clave pois no futuro da nosa comarca, este enlace que garantirá a plena operatividade do Porto Exterior cos grandes corredores europeos de movimento de mercancía a través do tráfico. Esta obra permitirá que o ferrocarril pois o Porto Exterior pois sexa o primeiro coas súas características no noroeste peninsular. Estamos hablando dunha obra de 90 millóns de euros, unha inversión nestes momentos pois a maior da cidade. E, como sempre, as grandes obras pois sempre tenden a ter algún inconvinte que non se espera e non se contemplan nin no proxecto nin nos cálculos realizados con anterioridade. E así foi como durante a execución desta obra pois se decatou polo testemunho dos veciños pois que a composición rochosa do macizo sobre o que se estaba escavando pois transmitía o ruido máis do esperado e do calculado. E por iso no proxecto construtivo pois non se recollía esta incidencia acústica, porque, como dixen anteriormente, nas grandes obras de enxeñería os proxectos construtivos non son capaces de reflexar a realidade que se vai a topar na execución da mesma. E aí é onde entra a maneira de abordar os problemas por parte das administracións. Todo o mundo, administracións, dirección de obra, teñen que traballar de maneira conxunta e coordinada para que ditos inconvintes e problemas poidan solucionarse. E así foi como, pois, cando nos entramos desta problemática, pois falamos coa Asociación de Veciños e con veciños afectados que nos informaron que nada máis aparecer os ruidos trasladaron esta problemática por parte da autoridade portuaria, a dirección de obra pois comezou a tomar medidas. En primeiro lugar, comenzaron a realizar as medicións pertinentes para poder correxilas, segundo establecía no proxecto o marco xeral normativo da declaración de impacto ambiental sobre a que se desenvolve o mesmo. Durante todo este tempo se mantivo un diálogo fluido, que sea a maneira de traballar e unha total transparencia cos veciños, tanto desde a autoridade portuaria como desde outras administracións ou desde a dirección de obra como nos trasladaron para poder comprometerse a adoptar todas as medidas pertinentes. Así foi como desde febreiro xa se tomou a primeira medida de non realizar as voladuras en horario nocturno e despois o día 18 suspender tamén as picas en horario nocturno. Desde este grupo creemos que esta é a maneira máis axeitada de actuar e aparte consideramos que a problemática que hoxe estamos debatendo pois xa se atopa resolta. Da mesma maneira que esperamos que estes problemas non ocorran nos barrios restantes porque se volverán a xurdir
hai que ter claro que sempre estaríamos do lado dos veciños. Non lle quepa a menor dúbida de que se repiten estas molestias seremos os primeiros en exixir solucións. A maneira de actuar é sempre a través do diálogo entre as partes e acadando as solucións que non ocasionen molestias aos veciños. Por eso, eu creo que este tema xa está solucionado e creo que xa se están tomando as medidas oportunas para que estes problemas non volvan a ocurrir no futuro. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Padilla. Señor Rivas, ten a palabra. Grazas, señor Golpe. Ben, eu da intervención do señor Padilla non acabo de entender que van facer coa moción. Entendo que está todo bien e que xa non hai nada máis que facer. Bueno, neso comparten a postura co Partido Socialista que nos solicita que sustituamos os dous acordos por demandar da autoridade portuaria que teña en conta as afeccións que se lle están a provocar aos veciños e veciñas, neste caso de Brión. Non entendo moi ben para que vamos a incorporar eso á moción se xa o fixeron, según a súa intervención. Ben, a ver, para aclarar algunhas cousas, non? En primeiro lugar, segue habendo ruidos e seguen a desenvolverse traballos en horario nocturno. Isto non ten nada que ver co proxecto construtivo nin con que se poidan atopar imprevistos ou non imprevistos no desenvolvemento das obras. Isto é un impedimento específico que se recolle na declaración de impacto ambiental que impide o desenvolvemento de traballos nocturnos polas afeccións que provoca, tanto en ruidos e vibracións. E aparece especificamente recollido nos dous aspectos que se recollen como afeccións de carácter ambiental. E, por tanto, non é cuestión de que se paralicen as voladuras, non é cuestión de que se paralicen as picaduras, é cuestión de que non se pode traballar de noite. Nada máis, non hai máis. E, a partir de aí, podemos empezar a valorar cales son as afeccións que se producen. Porque as afeccións que se producen, tanto de ruidos como de vibracións, son en horario diurno, ou deberían ser en horario diurno. E para eso, a declaración de impacto ambiental tamén, que xa digo, non é que sea excesiva polo seu carácter fiscalizador das obras, recolle a necesidade de facer medicións previas ao inicio da obra. Algo que non se fixo, para poder facelas de maneira comparativa co que acontece a día de hoxe. Os sonómetros se están instalando a día de hoxe, é dicir, empezaron a instalarse este lunes. Por tanto, obviamente aquí xa hai unha problemática para saber cales son as medicións que hai obriga de desenvolver todos os meses, desde que se inician as obras. Se recolle tamén na declaración de impacto ambiental. É obrigado a desenvolver medicións mensuais ao longo de todo o período de execución de estas obras e se desenvolverá un seguimento dese ruido ambiental desde o seu inicio. No mesmo proxecto xa se recolle que hai dous puntos críticos e que incumplen a normativa acústica. Que incumplen a legislación acústica. Isto xa está recollido así no proxecto. E recolle, ademais, o proxecto que no caso de que se produzan estas afeccións, tanto de vibracións como de ruido, haberá que adoptar dúas medidas. Por unha parte, modificar o modo de desenvolver estes traballos. Básicamente, os que teñen que ver coa excavación. E aínda, se isto non é suficiente, recolle a posibilidade de ter que desaloxar aos habitantes do ámbito que teñan estas afeccións de ruidos e vibracións. Por tanto, os requerimentos que lle estamos a pedir aquí, en esta moción, á autoridade portuaria, son os requerimentos que se recollen tanto na declaración de impacto ambiental como no proxecto construtivo que ten que dar cumprimento a eses requerimentos. Por tanto, non estamos a pedir
nada fora do normal nin das obrigas que se teñen para desenvolver este proxecto. Segundo, se existen outro tipo de afeccións, tenemos que valoralas. E terceiro, o que se incorpora aquí, basicamente, son dous aspectos. Un que ten que ver con que o Concello lle notifique a autoridade portuaria aquilo que xa sabe e que non pode traballar de noite. Claro, si desde o goberno local o que se afirma é bueno, xa chamamos a autoridade portuaria e a autoridade portuaria nos dixo que estaba todo bien, entonces xa non temos nada que facer, pois agardo que actúen así co resto de veciños e veciñas desta cidade. Cando haxe algún problema, neste caso, de ruidos ou de problemáticas acústicas na cidade, chamen vostedes a ese domicilio, a ese particular, pregúntenlle se está todo ben e se lles dice que está todo ben, pois den isto por pechado. Non sei se esa vai ser a súa actitude, pero creo que é unha actitude que non é a correcta para unha administración que debe velar polo cumprimento, neste caso, da normativa acústica, que é da súa competencia. E nós o que lle estamos a pedir é, primeiro, que lle notifique a autoridade portuaria o que xa debería facer e que paralice todo tipo de traballos en horario nocturno, non só as volvaduras, as picaduras, a excavación ou o que queira facer, sino que non se pode traballar en horario nocturno. E, en segundo lugar, que, primeiro, que dé conta das medicións que tiña que ter desenvolvido desde que se iniciaron as obras, que nos achegue esa documentación, que non sei se existe ou non existe, pero que debería existir. Debería haber medicións mensuais e, por tanto, lle pedimos como administración local que nos achegue esa documentación, creo que tampouco está nada fora do lugar, e, en segundo lugar, pois, que acompañando a esas medicións que nos debería chegar a autoridade portuaria, que faga uso das súas competencias, e é que diante das queixas dos veciños e veciñas, neste caso de Brión, faga un traballo de control e inspección e verificación de si realmente existen afeccións que están a provocar problemas aos veciños e veciñas de Brión provocados por ruidos e vibracións. É o que estamos a pedir. Se vostedes consideran que facer deixación das súas competencias e das súas responsabilidades é a mellor maneira de actuar, pois creo que non é a mellor opción. E se, ademais, a alternativa que nos propoñen é solicitarlle a autoridade portuaria aquelo que supostamente vostedes xa fixeron, pois entón non sei cal é a solicitude que vostedes nos fan. En calquera caso, tamén chámame un pouco a atención, bueno, un pouco ou bastante a atención, a actitude dun Partido Popular que parece que corrobora e dá por ben feita a xestión municipal nesta situación. En calquera caso, bueno, teránllo que ir a explicar aos veciños e veciñas de Brión, teránllo que ir a explicar aos veciños e veciñas de Agraña, porque, como xa dixen na miña primeira intervención, isto non é unha situación puntual, vaise a seguir desenvolvendo ao longo dos próximos meses e seguramente durante o próximo ano, e tampouco ten nada que ver con ser máis ou menos colaboradores, porque eu estou seguro que os veciños e veciñas de Brión ou da Agraña, si se comunican con eles e lles din, mire, vamos a desenvolver estes traballos e poden provocar algunha situación que lles poida provocar algún problema, estou seguro que serán flexibles na medida en que o teñan que ser. Pero non ten eso nada que ver con que a administración, neste caso, o Concello de Ferrol, exerza as competencias que ten e, ademais, defenda os intereses dos veciños e veciñas da cidade, neste caso, do barrio de Brión. Moitas gracias. Gracias, señor Rivas. Señor Suárez, ten a palabra. Grazas. Bueno, moi brevemente, eu creo que o contido da moción na súa integridade, como dixen antes, non perxudica, senón o contrario, os intereses da veciñanza afectada por unha obra que no seu momento non se compartía, que agora está no seu desenvolvimento
medio que non vai ter freo, entón, bueno, vou recurrir a un principio xurídico que é quod abundat non nocet, o que abunda non daña, menos nos debates do pleno do Concello, por lo tanto, imos apoiar a moción na integridade. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Reina, ten a palabra. Pois, moitas gracias, moi brevemente, deixación de funcións ningunha. Concretamente o contrario, consideramos que dentro das nosas funcións está non xerar confusión ou expectativas á veciñanza que non son reais, xerar a expectativa de que se haya máis mínima vibración ou calquer molestia cos medios municipais imos a estar investigando a escondidas a ver si encontramos algo para poder trasladar unha queixa. Consideramos que non é o máis acertado, consideramos que o acertado é escoitar a veciñanza, comunicarse coa autoridade portuaria e buscar as solucións a aquelas cousas que, como xa se plantexaron ata agora, eran solucionables. Non entendo, por iso pedía esa modificación, porque queríamos, no fondo, apoiar esta moción. Non entendemos si xa existe unha colocación de sonómetros, si xa sabemos que se fixeron as medicións, si xa sabemos que se modificou o traballo, a maneira de facer os traballos que xeraban os persuicios. Non entendemos realmente cal é o obxectivo desta moción, se non é, como plantexamos, pedirlle á autoridade portuaria que vele por minimizar o persuizo á veciñanza. Por iso plantexábamos o que plantexábamos na intervención anterior. Pouco máis que repetir e reiterar que apoio e atención á veciñanza toda que sexa necesaria, comunicación coas autoridade portuaria, neste caso, para solicitar que non se produzan eses persuicios, pouco máis me queda que engadir. Moitas gracias, señora Reina. Señor Padilla, ten a palabra. Non? Ben, señor Rivas, entón, para pechar, ten a palabra. Nada, dúas cousas. Unha, eu non sei onde veo o señor Reina a confusión, nin as expectativas non sei de que tipo. Se hai a máis mínima vibración que van investigar a escondidas. A escondidas non lles pedimos que investiguen a escondidas, nin que non investiguen. O que lle pedimos é que cumpran coas súas obrigas. Hai unhas queixas dos veciños e veciñas de Brión, o que lles pedimos que asuman as súas competencias, e a escondidas nada. Que se faga con luz e taquígrafos e que se faga como haxa que facelo. Andar a escondidas será unha cousa que terán vostedes algún tipo de iniciativa dese tipo, pero non lle estamos a pedir que o fagan a escondidas. Di vostede que xa se fixeron as medicións, pois se xa se fixeron esas medicións, que se nos acheguen. Que se nos acheguen. O que lle estamos a pedir, señor Reina? Pídalle vostede que non las acheguen. Que se fan esas medicións e que se comprobe se hai esas afeccións de ruidos e vibracións, que se comprobe se está traballando de noite ou non se está traballando de noite. Son as queixas que lle transmiten os veciños e veciñas. Lle estamos a pedir que defenda os intereses dos veciños e veciñas. E o segundo que lle estamos a pedir é que lle notifique a autoridade portuaria o que xa debe saber e que ten que dar cumplimento á creación de impacto ambiental e que non pode traballar en horario nocturno. Non o queren facer? Bueno, pois tamén se retratan, non pasa nada. Moitas gracias. Gracias, señor Rivas. Votamos, pues. Votamos la moción, tal cual, ¿no? Sí.
Puedes ir para allá. ¿Votos a favor? No, por favor. ¿Qué hace? ¿Votos a favor? 2 y 2, 4. ¿Qué hace el PP? ¿Votos en contra? Nuestro, ¿no? Nosotros sí. ¿Abstenciones? Sí. ¿Abstenciones? Yo no sé lo que vota el PP. Contra, vota. Partido por en contra, sí. Bueno. Sí. 12 en contra, 8 abstenciones y 4 a favor. ¿Así? Vale. Moción do Grupo Municipal Popular para instar ao Goberno de España a recoñecer a capacidade de xestión das entidades locais e aumentar a porcentaxe dos fondos europeos de recuperación asignados aos concellos e diputacións. Señora Neiros, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde, y muy buenas ya noches a todos, porque ya nos ha pillado la noche un pleno más. Yo sí que prometo sintetizar lo máximo posible para intentar compensar ya el tiempo que llevamos en este pleno y las pocas mociones que hemos avanzado. El objetivo de esta moción que presentamos desde nuestro grupo es pues poner en valor de alguna manera la labor que se está desarrollando por parte de la administración local, sensibilizarnos, ¿no?, del importante valor que como administración más cercana a los vecinos estamos teniendo como entidades locales, y creo que si podemos citar una prueba de ello precisamente es los momentos en los que estamos viviendo. Por un lado, por las competencias impropias que en muchas ocasiones asumen las entidades locales, y por otro lado, teniendo en cuenta esta situación de pandemia que estamos viviendo y que ha llevado a que los ayuntamientos tuvieran que plantear y poner en marcha iniciativas para hacer frente propiamente a la pandemia, a la gestión de la situación que se ha generado, y por otro lado también para intentar reducir los efectos que ha tenido esta pandemia, los efectos económicos básicamente, y que sigue teniendo en estos momentos. Cuando hablamos de una moción como la que ahora nos ocupa, no puedo tampoco dejar de olvidar lo que ha pasado hace unos meses con ese intento por parte del Gobierno del Estado de incautar esos ahorros de las entidades locales, esos 15.000 millones aproximadamente de euros que pretendía incautar, quedarse el Gobierno del Estado con todos esos ahorros del concello a cambio realmente de 5.000 millones de euros que terminarían compensando los 15.000 que se iba a quedar, ¿no? Una operación que finalmente y afortunadamente se pudo frenar gracias a esa actitud rebelde de los alcaldes, que consiguió convencer al Gobierno del Estado de que esta no era una buena alternativa ni una buena solución, y menos en estos momentos. Por otro lado, también recordar que desde el municipalismo y con la FEM al frente, se solicitó al Gobierno la creación de un fondo de reconstrucción precisamente para las entidades locales, que tenemos que lamentar que finalmente no haya sido incorporado en los presupuestos generales del Estado. Y para centrar un poco el tema, algo que ya se debatió hace no mucho tiempo en este pleno, una moción también, quiero recordar, de Ferrol en Común, si hablamos de los fondos europeos, pues también tenemos que decir que en esos presupuestos generales del Estado, lo cierto es que de esos 140.000 millones de euros que le corresponden a nuestro país, que le corresponden a España, solamente van previstos para las entidades locales algo más de 1.400 millones de euros, no llegan ni siquiera a los 1.500 millones de euros, una cantidad que consideramos desde luego muy insuficiente, teniendo en cuenta los momentos también que estamos viviendo. El objetivo, para centrar ya el tema, el objetivo de esta moción son 4 acuerdos muy concretos. El primero de ellos es instar al Gobierno del Estado a que permita que sean las entidades locales las que gestionen una parte de estos fondos europeos, y que esa parte de fondos europeos se concentre en, como mínimo, un 14,6%, un porcentaje que no es casual y que responde
precisamente al mismo porcentaje que ocupa el gasto público global del Estado respecto de las entidades locales. De todo el gasto público del Estado, un 14,6% corresponde a gasto público de las entidades locales y, por tanto, en coherencia y proporcionalmente a este porcentaje, creemos que también tiene que mantenerse ese porcentaje en la gestión de esos fondos europeos. En segundo lugar, también pedirle al Gobierno del Estado que, bueno, en el primer trimestre, dice la moción, lo cierto es que el primer trimestre ya va casi terminado, pero que sí se centre cuál va a ser el reparto que se va a hacer entre las entidades locales de esos fondos del mecanismo de reconstrucción, de acuerdo siempre con el consenso que salga del debate que se plantee en la FEM. En tercer lugar, el tercer punto, como mencionaba antes, es pedirle también al Gobierno del Estado que se cree ese fondo de reconstrucción local con un valor de 3.000 millones de euros y, por último, también pedirle al Gobierno del Estado que se presente, porque creo que ya va siendo el momento, ese proyecto para la modificación del actual sistema de financiación local y que permita un incremento de ese PIE, de esos ingresos, de esa participación en los ingresos del Estado para las entidades locales, algo que creo que casi podemos decir que hay una cierta unanimidad, una unanimidad en la voluntad de acometerlo, pero que de momento no se ha dado el paso para ello. Estos son los 4 objetivos de esta moción y, bueno, pues solicitamos el apoyo de los demás grupos en defensa de las entidades locales y mucho más, como decía antes, en estos momentos en donde creo que por haber asumido ese comportamiento de hacer frente a una situación bueno, pues no prevista y excepcional, creemos que lo tenemos merecido como administración local. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señora Neiros. Señor Rivas, tenga palabra. Gracias, señor Golpe. Ben, bueno, en primeiro lugar, decir que é unha pena que o Partido Socialista retirara unha das mocións que traía este pleno porque evidenciaba unha deriva política do Partido Socialista e do Partido Popular. O Partido Socialista acusa ao Partido Popular da situación actual e de non investir un só euro ou de destinar un só euro producto da situación provocada pola pandemia e a situación sanitaria, e o Partido Popular acusa ao Goberno do Estado de facer o mesmo. Bueno, esta dinámica permanente nos ten levado á situación que estamos a vivir ao día de hoxe respecto de moitos aspectos que nos afectan á nosa cidade e ao noso país. O país, refirmo do pan e do queixo. En calquera caso, respecto á moción que se nos presenta desde o Bloque Nacionalista Galego, quixéramos facer, cando menos, algunhas consideracións. En primeiro lugar, no que ten que ver cos puntos de acordo. O primeiro, no que se fai referencia á necesidade de que as administracións locais participen de maneira directa na xestión dos fondos da Unión Europea. Ben, nós estamos de acordo en ese aspecto. Agora ben, creo que as comunidades autónomas tamén deberían ser partícipes deste proceso de xestión directa deses fondos e creo, ademais, que a única maneira que hai para que isto aconteza é facer unha modificación do decreto, do regulamento que se aprobou por parte do Goberno do Estado, non sei se con error de Vox incluído ou non, para a súa xestión e pediríamos, por tanto, que nese primeiro punto se incorporaran estas dúas ideas. Faríamolo cun texto que sería algo similar ao que vostedes nos están a propoñer e que iría basicamente con esta literalidade, que sería: o Pleno da Corporación insta ao Goberno do Estado a recoñecer a capacidade das entidades locais e comunidades autónomas para xestionar os fondos da Unión Europea, modificando o Real Decreto Lei 36/2020 de 30 de decembro e que así os concellos poidan participar de forma directa de ditos fondos para a reconstrucción de alo menos un 14,6%, que é o que vostedes recollen aquí, que podería ser outra cantidade, pero obviamente a súa proposta
E o que quixéramos é incorporar estas dúas ideas, a modificación do decreto e que sexan tamén as comunidades autónomas que poidan participar directamente na súa xestión. Respecto do segundo punto, pediríamosles que sustitúan FEM por FEGAMP. Creo que sería bo que tiveramos en conta cales son os criterios que por parte da Federación Galega de Municipios se establecen para repartir estes fondos. E respecto do cuarto punto, gustaríanos que, cando menos, tiveran en conta algunha das especificidades que temos os galegos e as galegas. E, por tanto, acrescentaríamos ao texto que vostedes nos acompañan nesta moción algo similar a isto, tendo en conta variables como a dispersión, o medio rural ou o avellentamento da poboación. Bueno, estas eran as consideracións que queríamos facer ao respecto da proposta que vostedes nos traen ao pleno. En calquera caso, xa nos explicarán vostedes se as aceptan, se non as aceptan ou con que matices. Moitas grazas. Gracias, señor Rivas. Sí, señor Suárez, tenga palabra. Moitas grazas. Bueno, aí xa case 5 meses, no pleno de outubro de 2020, debatiuse unha moción moi similar a esta. O que pasa que, bueno, agora chegaron a rebaixa. Pedíamos o 33% dende Ferrol en Común para a xestión destes fondos europeos, agora pídese o 14,6%. Nos dicíamos a xestión dun 20% de xeito directo e o resto, un 13% en investimentos transversais ou supramunicipais en lugares tan con círculos con urbanos tan peculiares como Ferrol. Dende logo, imos apoiar esta moción. Creemos que, bueno, é unha moción tipo que se supoño que o Partido Popular presentará en diversos concellos, pero sí que votamos en falta, non na moción concretamente, senón en xeral, na corporación, un debate, porque, bueno, estos dos fondos europeos parece un pouco bienvenido Mr. Marshall, que va a chegar aquí de repente. Hai unha expectativa tremenda de que van chegar miles de millóns de euros a todas as localidades. De repente, pues, non temos forma de convertir as subvencións nominativas en subvencións de concorrencia. Como imos xestionar todas esas cantidades de centos de miles de euros que nos poden asignar se non somos capaces nin tan siquiera de eso? Creo que debemos facer un debate de corporación, de se chega ese investimento á cidade de Ferrol, en que se vai investir. Hai, creo que, certo consenso de que os fondos europeos poden servir para revitalizar o estaleiro público, onde se paralizou completamente o dique cuberto, eso todos o sabemos, pero creo que a cidade ten moitísimo onde actuar e creo que é imprescindible non só a proposta xenérica de que o X ou o tanto por cento dos fondos europeos sexan xestionados polos concellos, senón nós, como cidade de Ferrol, en que imos querer aplicar eses fondos. Creo que ese debate ten que estar en riba da mesa. Eu dicía ben o señor Aldrey na intervención respecto ao rugby, non únicamente fai falta unha declaración xenérica, fan falta proxectos redactados para cando teñamos uns fondos saber onde investilos, porque senón pues imos correr o risco de que venzan prazos. Isto vai ser un proceso rápido, xa no 2021 vai chegar unha cantidad importante de fondos ao Estado español, no 2022 e 2023 tamén, sen proxectos desenvoltos para ter a aplicación desas cantidades, vai ser pues, algo frustrante, non? Ter esa disponibilidade e non ter un lugar idóneo que mellore a situación da crise da comarca. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor Suárez. O Partido Socialista, 20. Señora Deus, tenga a palabra. Bueno, se hoxe estamos a falar de como repartimos e de como xestionamos os fondos de Next Generation EU, non é porque o Partido Popular apoiase a súa chegada, non? Primeiro poñendo dificultades en Europa para que non houvese un acordo, despois votando en contra os orzamentos xerais do Estado para 2021, que son o instrumento que vai permitir anticipar a xestión dos fondos e dotar as distintas administracións dos recursos extraordinarios que lles corresponden, non?
e tamén votando en contra do Real Decreto 36/2020, no? Que é o que permite construir a gobernanza dos fondos extraordinarios e agilizar a xestión, non? Por tanto, se fose polo PP, incluídos os diputados e os senadores galegos, non habería posibilidades de participar no Next Generation EU, non? Para ninguén. Por certo, tamén o BNG votou en contra de todos os orzamentos do 2001 e tamén do Real Decreto 36/2020, como dixo agora Iván, non? Se fala a moción do recoñecemento da capacidade das entidades locais para xestionar os fondos europeos e que podan participar de forma directa de ditos fondos para a reconstrucción, non? Pois ben, ninguén puxo en cuestión desde o Grupo Socialista do Senado a capacidade municipal, xa que as administracións locais temos todas as características para ser motor de actuación e elemento central nos fondos europeos, non? Só se puxo de manifesto que existen ámbitos nos que nin os concellos nin as comunidades autónomas teñen a atribución competencial para actuar, non? E que o conxunto de fondos extraordinarios procedentes da UE teñen que estar sometidos a un programa común. Desde o Goberno da Nación instouse a xestionar e impulsar a participación das entidades locais en aquelas políticas palanca que permitan abordar con máis eficiencia as actuacións que correspondan ao seu ámbito de competencia, de forma coordinada cos gobernos das comunidades autónomas e as entidades locais, non? Representadas a través da Federación de Municipios e Provincias da FEN en liña cos criterios da Unión Europea, non? Tamén temos que ter en conta que o financiamento ordinario das entidades locais incrementase nun 3% en 2021, en relación co exercicio 2020, non? Debido á evolución das entregas a conta por parte do Estado. Hai que entender que se trata dun resultado moi positivo nas condicións de pandemia que afectan a recaudación dos impostos estatais. Ademais do financiamento ordinario, hai un incremento moi relevante do financiamento extraordinario, desde os 514 millóns de euros do orzamento de 2020 aos 1.852,24 euros do orzamento do 2021, non? Por outra parte, habilitouse unha maior flexibilidade para o uso dos remanentes de tesourería por parte das entidades locais en este ano 2021, non? Chama a atención que o Partido Popular se esqueza de que unha parte do financiamento municipal procede da Xunta de Galicia, non? Neste ano, a Xunta de Galicia reduce as achegas para o fondo local, non? Por tanto, incremento sustancial dos recursos das entidades locais procedentes do Estado e reducción dos recursos procedentes da Xunta de Galicia, non? En relación cos fondos Next Generation EU, no orzamento do 2021 figuran para ese exercicio máis de 1.400 millóns de euros, que van a ser xestionados polas entidades locais nas áreas de comercio, turismo, EPMs, infraestructuras, ecosistemas resilientes ou acceso a vivenda, entre outros, este 2021. Por todo o exposto, este goberno municipal propón suscribir a declaración da FEN do pasado 23 de febreiro como emenda de sustitución a esta moción que paso a ler. Voy a ler a declaración da FEN do 23 de febreiro, ¿vale? Que dice que a Xunta do Goberno da FEN, en su reunión del martes 23 de febrero del 2021, aproba a seguinte declaración relativa á participación das entidades locais nos fondos europeos no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, ¿no? En el punto 1 dice: apoyamos a moción aprobada na Comisión de Entidades Locais do Senado, celebrado o pasado 18 de febreiro, pola que a citada Comisión de Entidades Locais insta ao Goberno de España ao seguinte, ¿no? Primeiro, a xestionar os fondos de forma coordinada cos gobernos das comunidades autónomas e as entidades locais, no que debe de ser a gobernanza tamén exixida pola Unión Europea, a facer explícitos os criterios requeridos polos distintos ministerios para poder acceder a ditos fondos, a asesorar as entidades locais para que os seus proxectos estén alineados coas prioridades do Plan de Recuperación Europea e asegurar que o porcentaxe que dirixe ás entidades locales quedará un 10% alo menos de todos os fondos europeos que recibisen. Un 10, por lo menos, ¿no? Un segundo punto, destacamos favorablemente que as entidades locais estén presentes a través da FEN
en todas as conferencias sectoriais nas que se debata a asignación de fondos europeos, poñemos en valor que por primeira vez na arquitectura constitucional de España a FEN e, por tanto, os gobernos locais estean presentes con voz e voz na Conferencia Sectorial para a Recuperación, Transformación e Resiliencia. Agradecemos asimismo ao Senado polo recente iniciativa da Comisión de Entidades Locais desta Cámara sobre o reparto de execución de fondos, así como ao Congreso dos Diputados e ao Goberno de España, que nos orzamentos xerais do Estado para 2021 adiantaron unha dotación de 27.000 millóns de euros para a recuperación. Tercer punto, poñemos en valor e constatamos a capacidade intelectual e as potencialidades instrumentais que teñen as entidades locales para xestionar os fondos europeos, os recursos municipais e os servicios públicos correspondentes, non? E punto 4, reiteramos e afianzamos a estrategia da FEM e, por tanto, das entidades locais respecto ao papel a desempeñar na recuperación partindo da certeza inequívoca de que o núcleo central do plan de recuperación e transformación e os seus 10 políticas transformadoras están nas cidades, os concellos, as diputacións, os cabildos e os concellos insulares, os gobernos locais. En suma, somos clave na transición ecolóxica, a transformación digital, a igualdade de xénero e a cohesión social e territorial e, por tanto, somos determinantes en a xenda urbana rural, infraestructuras, ecosistemas resilientes, transición enerxética, unha nova administración para o século XXI, ou o Pacto pola Ciencia e Innovación. Todo pasa no local e todo pasa polo local. As entidades locais vertebramos en España, somos Estado e exigimos que os fondos europeos se asignen aos gobernos locais de maneira directa, sin pasar por as comunidades autónomas. En canto ao punto cuarto, pues el punto cuarto de la moción, ¿no? Pues este gobierno municipal, igualmente que o goberno de España e a FEN, entenden que é necesario ampliar as competencias, as capacidades financeiras dos gobernos locales, garantizando o respeto á autonomía local e fortalecemento do seu papel. É preciso abrir un horizonte financeiro e competencial que permita aos concellos desenvolver o seu papel de proximidade e colaboración directa con os seus veciños e veciñas. O fixeron sempre, pese a todo, e cada día o fixeron durante o confinamento frente á pandemia, ofrecendo os mellores servizos de proximidade á cidadanía, e o están facendo agora apoiando o tecido empresarial e as comerciantes e hosteleiros autónomos e os colectivos sociais e vulnerables e tamén as entidades culturais co objetivo de activar a vida de nosos povos e cidades, ¿no? Eso creo que, bueno, lo estuvimos haciendo en el Concello de Ferrol todo el tiempo y, bueno, y creo que ahora mismo, como decía Jorge, lo que hay que estar es ahí viendo, bueno, nosotros lo que estamos viendo es todas las expresiones de interés que están saliendo, viendo lo que podemos presentar y estamos ahí mirando pues todas las posibilidades que puedan traer estos fondos de Next Generation, ¿no? Es, bueno, nuestra postura a esta moción es, bueno, apoyar con esta declaración de la FEM el papel de las entidades locales, ¿no? Y reivindicar ante el Gobierno de España pues este papel importante que tienen las entidades locales, ¿no? en la tramitación de estos fondos y en la gestión de estos fondos, ¿no? Gracias, señora Deus. Señora Aneiros, tenga palabra. Sí, muchas gracias, señor Golpe. Bueno, en cuanto al señor Rivas, decir que no tenemos ningún inconveniente en incorporar las aportaciones de modificación que plantea en los 4 puntos de la moción que hemos presentado. Compartimos todas y cada una de ellas porque creemos que aportan y que desde luego nosotros estamos dispuestos a apoyarlas también. Con lo cual, incorporamos esas modificaciones planteadas. Bueno, se comentaba por el señor Rivas la inclusión de las comunidades autónomas. Es cierto que la participación de las comunidades autónomas en estos fondos está más clara que la de los ayuntamientos y por eso poníamos el acento precisamente en las entidades locales porque creemos que lo necesitan, pero sin perjuicio de ello
no tenemos inconveniente en incluir también a las comunidades autónomas y plantear las otras cuestiones que nos decía. En cuanto a la intervención del señor Suárez, compartimos también claramente esa idea de iniciar un debate respecto de cómo poder gestionar los fondos que efectivamente puedan venir en beneficio de nuestro concello. Si algo podemos tener claro todos son los problemas que hay en Ferrol. Creo que hay una unanimidad al respecto de esas problemáticas y de lo que debemos priorizar, y precisamente por ello deberíamos también ponernos de acuerdo en cómo solucionar y cómo plantear alternativas a todas estas cuestiones, y por eso considero oportuno abrir ese debate si efectivamente tenemos la suerte de poder gestionar esos fondos. Y en cuanto a la señora Deus, bueno, la verdad es que después de su intervención larga hay cosas que no me quedaron muy claras en cuanto a su posicionamiento. El argumentario que le han pasado, bueno, creo que quizás supera un poco la voluntad y el objetivo de esta moción, pero bueno, sí me gustaría comentarle 2 o 3 cuestiones, ¿no? La primera es... bueno, usted dice que si fuera por el Partido Popular prácticamente no habría fondos europeos, no existirían los fondos europeos. Mire, yo le voy a decir una cosa, los fondos europeos no se llaman fondos europeos de casualidad, no fue un nombre que le haya puesto el presidente Sánchez a los fondos, son europeos porque son fondos que proceden de Europa. Y es Europa la que reparte el dinero entre los Estados miembros. Es decir, no es el señor Sánchez el que saca de su bolsillo los fondos europeos y los meten en los presupuestos generales del Estado, y el posicionamiento del Partido Popular, como vota en contra de unos presupuestos que no comparte, es contrario a los fondos europeos. Creo que hay que aclarar bien estas cosas, porque ahora resulta que a lo mejor le tenemos que dar las gracias al señor Sánchez de que Europa esté haciendo esta política, creo que necesaria en estos tiempos, pero que desde luego no tenemos que darle las gracias al señor Pedro Sánchez, y por tanto los presupuestos generales del Estado simplemente contemplan las partidas correspondientes de estas cantidades. Usted, que es responsable del área económica, sabrá cómo se gestionan en unos presupuestos estas ayudas, ¿no? Por otro lado, habla de que también estamos en contra de los fondos porque votamos en contra, al igual que otros partidos, como nombró usted al BNG, en contra de ese Real Decreto del 36 de 2020, creo que es. Mire, es que ese Real Decreto lo que hace es definir cómo gestionar esos fondos. No decide tampoco si tenemos derecho o no a esos fondos. Entonces, si no compartimos la manera de gestión o el planteamiento de cómo gestionarlos, pues estamos en nuestro derecho, y eso no quiere decir que estemos en contra de los fondos. Por tanto, si presentamos esta moción, eso ya es la primera prueba de que nos preocupa los fondos, y lo que estamos pidiendo precisamente es más cantidad de dinero para gestionar por parte de las entidades locales. Habla del Fondo de Cooperación Local para meter a la Xunta de Galicia en esta cuestión. Solamente le voy a decir 2 datos. El Fondo de Cooperación Local de Galicia es el segundo mejor dotado de todas las comunidades autónomas peninsulares. Creo que es un tema también que debemos tener en cuenta, y antes de, bueno, criticarlo, pues deberíamos tener presente estas cuestiones. En el 2009, el Fondo de Cooperación Local estaba dotado en lo que es el fondo base con 104 millones de euros, en el 2021 112 millones de euros. Y es cierto que durante los 4 años en los que la recaudación de la comunidad autónoma bajó considerablemente, la Xunta tenía la posibilidad y la capacidad de reducir la aportación, porque legalmente se puede hacer cuando baja la recaudación de la comunidad autónoma, se puede reducir las aportaciones a este Fondo de Cooperación Local, y nunca se hizo. Por tanto, bueno, simplemente puntualizar estas cosas a colación de lo que usted mencionaba de este fondo, con ánimo, pues bueno, de criticarlo. Y por último, bueno, usted en su argumentario que leyó, no sé si a lo mejor no me prestó atención, pero pone en valor que las entidades locales ya llevan 1.400 millones de euros
de fondos europeos. Es que lo que estamos criticando precisamente es eso, señora Deus, que de 140.000 millones de euros que va a tener España, que las entidades locales solamente lleven 1.400 millones de euros, nos parece poco. Usted lo pone en valor, pero yo acababa de decir en mi primera intervención que esa era una cantidad muy baja. Entonces, bueno, está bien lo de traer los argumentarios, pero creo que tenemos que ir más allá de lo que es el argumentario. Lo que estamos planteando con esta moción es poner en valor a las administraciones locales e intentar que además nosotros como administración local somos los primeros que debemos defender lo nuestro, es intentar que dentro de todos esos millones de euros que va a tener el Estado y que va a repartir entre comunidades autónomas, que haya una mayor participación de las entidades locales, porque somos los que estamos cerca de los vecinos, porque también tenemos problemas y porque evidentemente creo que sabemos gestionar fondos. Por tanto, creo que no hay mucho más que decir. Lo que planteamos es más fondos para las entidades locales y ese es el planteamiento básico, más allá pues de otras cuestiones que ahora mismo creo que no es lo que nos ocupa. Nada más, agradecer el apoyo de los dos grupos que lo han manifestado y al Partido Socialista no sé si darle las gracias o no porque desconozco cuál es su posicionamiento. Gracias. Gracias, señora Neiros. Señor Rivas, tenga palabra. Grazas, señor Golpe. Ben, eu algunhas consideracións. A empezar por algo que se acaba de comentar, que é o Fondo de Cooperación Local e as implicacións que ten para esta cidade. Ben, eu estou de acordo de que o Fondo de Cooperación Local ten un problema de como se distribuyen eses fondos. Si dese fondo de cooperación local, si de 400 millóns, 130 son en concorrencia e máis de 250 son mediante subvencións e convenios, pois claro, obviamente temos un problema, pero tamén é curioso que o Partido Socialista saque esta cuestión aquí ao mesmo tempo que nos trae a aprobación o anexo de subvencións nominativas, non? Que reproducen un pouco o mesmo criterio que se incorpora no Fondo de Cooperación Local. En calquera caso, creo que tamén, bueno, non sei se esta moción tiña que ser para debatir sobre o que significan os fondos de reconstrucción da Unión Europea, porque aquí tamén todos e todas asumimos que a Unión Europea é Europa e Rusia é tan Europa como pode ser Francia, a pesar de que sean bolcheviques, e Gran Bretaña, que agora está fora da Unión Europea, sigue sendo Europa. E nós, como moito, estamos integrados nun ente que fundamentalmente ten obxectivos de carácter económico que é a Unión Europea. E, por tanto, estes son uns fondos da Unión Europea. Uns fondos que fundamentalmente teñen tres características. Por unha parte, que son fraudulentos, un engano. Aquí se nos quere facer creer que hai unha especie de entidade divina que nos vai a regalar 140.000 millóns de euros pola gracia de Deus, cando realmente isto se vai facer coas aportacións do Estado. E de maneira directa, o Estado, a través dos orzamentos da Unión Europea, aportará 80.000 millóns de euros. Vamos a recibir 72.000 de maneira directa, é dicir, perdemos 8.000 millóns de euros polo medio e, a cambio, se nos di que podemos solicitar uns préstamos por valor de 60 e pico mil millóns de euros nun período de execución 2021-2027. Bueno, esta é a grande mentira, a grande frauda destes fondos da Unión Europea, que ten como consecuencia unha política económica que insiste no que xa temos padecido ao longo dos últimos anos, unha política reaccionaria. Porque no regulamento da xestión destes fondos da Unión Europea xa se incluye especificamente unha cláusula que ven a decir que os estados que incumpran os límites de déficit e os acordos que establezan de limitación de déficit público únicamente poderán percibir de maneira directa o 25% destes fondos. E este é o grande acordo que vostedes chegaron nese marco que vostedes chaman Europa e que non é máis que un conxunto de estados de Europa, pero non o conxunto de Europa. E a terceira característica de todo isto, e ten máis que ver co que se presenta nesta moción, é que son uns fondos centralistas.
Estes son uns fondos que se van a xestionar fundamentalmente en base a uns proxectos que se consideran de Estado, de interés de Estado, é dicir, o que nós poidamos considerar de Estado, como pode ser as instalacións que temos aquí diante dos nosos ollos, as instalacións de Navantia, pode ter interese para nós, pero seguramente para o Estado, co tratamento que nos levan dado ao longo dos últimos anos, non ten ningún, e a outra característica é que é o Consello de Ministros quen vai facer a asignación destes fondos mediante a aprobación deses proxectos estratégicos de Estado. E, por tanto, as comunidades autónomas, e por eso facíamos esa proposta de engádega, tampouco van a participar destes fondos. Únicamente participan nunha especie de comisión que é orientativa e consultiva, pero non teñen capacidade de decisión, non teñen capacidade de execución, nin teñen capacidade para poder tomar decisións ao respecto duns fondos que decidirá o Consello de Ministros en exclusiva a que se destinan, como se destinan e con que obxectivos se distribúen. E isto forma parte do engano a que o Goberno do Estado nos leva sometendo ao longo dos últimos anos. Porque, claro, que se veña a decir aquí por parte do Partido Socialista que se incrementou a aportación do Estado para financiar as comunidades autónomas e concellos co obxecto de paliar as consecuencias da crise sanitaria provocada polo coronavirus, pois creo que tamén unha especie de cando menos, demagoxia, non? O Estado o único que fixo foi suspender as reglas fiscais, limitar ou deixar sin que teña carácter normativo o límite de déficit para as comunidades autónomas que mantivo de maneira orientativa nun 2,2, non no 0,2 que había previsto para o ano 2020, pero xa afirma que, primeiro, a partir do ano 2021 vai haber que devolver o diñeiro que o Estado está facendo con esas aportacións a maiores para poder paliar a falta de ingresos provocadas polo coronavirus. E que xa veremos como se van facer esas aportacións tanto por parte das entidades locais como das comunidades autónomas. Isto xa o vimos en outras ocasións e vimos como este Concello tivo que devolver diñeiro da participación de ingresos do Estado porque, cando fixeron a conta, pois mira, o ano en que nos tocaba nos entregaron máis do que tiñamos que ter recibido según os criterios da administración estatal. Pois é probable que isto volva a acontecer, porque estes non son diñeiros que se nos entregan de maneira gratuita, senón que vai haber que devolver. Pero o máis grave é que desde o Ministerio de Facenda xa se afirma que a partir do ano 2021 vai haber que volver á senda de contracción do gasto público e de reducción do déficit e da débeda. E iso, obviamente, ten unhas consecuencias bastante graves para as administracións públicas. Por tanto, o problema xa non é que si se fai unha maior aportación ou menor aportación ás comunidades autónomas ou aos concellos, quen dá máis e quen dá menos, senón cal é a política económica que se quere desenvolver. E é obvio que o Partido Socialista ten uns criterios que van en contra das necesidades que temos, tanto en este concello como en esta comunidade autónoma. E se vostedes queren creer que isto é un problema de como se reparte o diñeiro, pois estamos únicamente circunscribíndonos a unha parte do problema, que o temos, e que, como digo, o que aparece recollido no regulamento para a xestión destes fondos que aprobou o Goberno do Estado, exclúe tanto os concellos como as comunidades autónomas do reparto deste diñeiro. Pero o problema que teñen os fondos europeos é bastante máis grave que a maneira en que se reparte, e as consecuencias empezaremos a velas seguramente a partir do ano 2021 ou 2022, cando retomemos a política de austeridade, austericidio, ou chamenlle como queiran, económica que implementou o Partido Popular desde o ano 2012 e que parece que xa é asumida como a política económica que se desenvolve en Europa e en la Unión Europea. Moitas gracias. Gracias, señor Rivas. Señor Suárez, tenga a palabra. Moitas grazas. Bueno, non sei por onde empezar. Ou se empezar, se quera.
vou empezar mencionando a Apollinaire, non sei se sabe quen é o creador do surrealismo, porque este pleno realmente é surrealista. Damos 4 puntos, 4 horas, un punto falando de fondos europeos onde apenas se menciona Ferrol. A única vez que escutei Ferrol foi que imos facer ecosistemas resilientes para Ferrol. A mí que alguén me explique eso, señora Deus, fai o favor despois, me explica que é un ecosistema resiliente para Ferrol construído cos fondos europeos Generation Next, porque creo que, bueno, os 7 espectadores que nos están vendo teñen dereito a saber a que significa eso. Por outra banda, eu creo que o que nos debe centrar o debate deste pleno non son ninguén para ditar dogmas nin dar leccións, os intereses da ciudadanía de Ferrol. Está ben facer un debate introductorio sobre a onde van destinados uns fondos e como se deben gestionar, pero en quen van mellorar a vida de Ferrol. Onte houve unha folga comarcal. Estivemos informando a poboación desta folga. Eu estive acompañado, por sorte, con traballadoras do Servicio de Axuda a Domicilio, que nos acordamos delas o pasado día 6, creo que foi, cando celebramos a gala no Jofre, pero estas persoas teñen dereito a saber se este pleno é capaz de estar a altura das circunstancias que están a vivir con salarios precarios, poder mellorar as súas condicións de vida. E como se pode lograr iso? E para que facemos unha folga? Pois para conseguir que esta comarca, abandonada polas administracións, pois teña un investimento concreto en certos puntos que a corporación e representación da ciudadanía que lle vota considere prioritarios para que esta cidade mellore. Non é cuestión de se melloraron as transferencias do Estado neste ano un tanto por cento, ou se precisamente o Fondo de Compensación Local da Xunta de Galicia é o segundo maior do Estado. Pois eu creo que cada un defendemos unhas siglas, é evidente, legítimo, pero bueno, creo que a veces compre baixar ao terreo e pensar na vida da xente, nas súas condicións, en que se pode mellorar. Bueno, estamos falando de abstractos, de xenéricos. Creo que deberemos, como digo, centrarnos no concreto con independencia que cada un teña o seu posicionamento político. E creo que, bueno, cando no pleno pasado afeelle ao señor Costolla o tema do camión escaleira e a súa extensa intervención, creo que, bueno, yo que pedirlle disculpas por facelo, visto o pleno de hoxe, nada máis. Moitas gracias, señor Suárez. Señora Deus, tenga palabra. Bueno, voy a ser breve. A ver, yo quiero que sea una crítica constructiva. Y además creo que si el Partido Popular ha presentado una moción hoy para tratar este tema es porque está interesado en que los ayuntamientos participen y sean promotores de estos fondos, ¿no? Entonces creo que estamos todos en la misma idea, ¿no? O sea, de construir, de que la administración local sea por eso yo me fui a la declaración de la FEM en la que se da ese papel importante y se reclama, ¿no? del Estado ese papel importante, que el Estado efectivamente sí que ha dado un papel en esa cogobernanza a las comunidades autónomas y tal. De hecho, bueno, pues los fondos, los 1.400 que van a las comunidades autónomas para que los repartan los ayuntamientos. Y yo en esa declaración se iba más allá, ¿no? Que se dice de que sean los ayuntamientos los verdaderos motores, porque bueno, pues efectivamente todas estas palabrerías, como decía Jorge, bueno, que hemos dicho ecosistemas resilientes, lo que queremos es que Ferrol pues sea, que resurja, que sea resiliente de todo lo que nos está pasando y de todo el cese de todas las industrias, la problemática que tenemos en Ferrol, pues con esos fondos, todo lo que estamos viendo es que esos fondos puedan ser, ¿no? Pues una salida, ¿no? Para la situación en la que tenemos, ¿no? Entonces yo creo que todos los que estamos aquí es lo que queremos, ¿no? Entonces lo único que yo planteaba con esta declaración de la FEM es el recabar, o sea, el reclamar esa postura de más importancia de los ayuntamientos, porque bueno, pues desde Ferrol lo que estamos haciendo es intentar
estar al día todos los días viendo pues, las expresiones de interés que van saliendo para ver qué podemos, en qué podemos hacer esas manifestaciones de interés, ¿no? De las que están saliendo convocadas para estar ahí y ver pues, qué posibilidades pues tiene Ferrol de acogerse a ese dinero, porque es muy importante, eso es mucho dinero y ese dinero está llegando a las comunidades autónomas, ¿no? Entonces, bueno, pues ese dinero la comunidad autónoma tiene que tener en cuenta los ayuntamientos y ahí es donde los ayuntamientos tenemos que a través de esas expresiones de interés estar ahí y estar manifestando y poniendo en valor, poniendo en evidencia todos los problemas que tenemos. O sea, no es una crítica destructiva, es una crítica constructiva, porque si hoy viene esta moción aquí es porque todos los que estamos aquí estamos interesados en ello, ¿no? Y el Partido Popular, en este caso, pues que la ha presentado, pues ha manifestado que tiene interés en que se trate este tema y lo considera importante, ¿no? Entonces, bueno, yo lo único que proponía pues era, bueno, sumarse a esta declaración, que me parece que es una declaración interesante y que pone en valor el papel de los ayuntamientos, ¿no? Y nada más, o sea, no es otra cuestión. Moitas gracias, señora Deus. Señora Neiros, ainda que temos residencia ao toque de queda, se non se achega, para pensar, por favor. Tenga palabra. Sí, gracias, señor Gol. Para cerrar y muy brevemente, el objetivo, hay dos vertientes. Esta moción tiene una vertiente genérica que afecta a lo que es el municipalismo, a lo que son las entidades locales, en beneficio de las entidades locales y en un momento muy determinado en el que las administraciones locales han hecho un esfuerzo importante. Pero especialmente creo que en el caso de Ferrol tiene o cobra un mayor sentido teniendo en cuenta la grave situación socioeconómica que estamos atravesando. Lo dije en mi anterior intervención, creo que si en algo podemos coincidir todos es en la existencia de unos problemas importantes que estamos viviendo en nuestra comarca. Creo que hay que afrontarlos y creo que una mayor participación de los concellos, de las entidades locales en estos fondos, desde luego ayudaría mucho más a afrontar la situación que estamos viviendo en nuestra ciudad. Por tanto, si es una moción que está justificada en el resto del país, en el resto de España, pues en especial, y por eso lo hemos presentado, cobra mucho más sentido en un ayuntamiento como el nuestro, en una comarca como la nuestra, en donde los problemas cada día se van sumando y, desde luego, para solucionarlos, este tipo de fondos podría ser un revulsivo que nos permitiría afrontarlos de una mejor manera, siempre pues, bueno, buscando el consenso de los grupos en cómo atajar esta situación. Ese era el objetivo y lo que se buscaba es favorecer esa situación, nada más. Ese es el objetivo de la moción, nada más. Moitas grazas, señora Neiros. Votamos. Se vota la moción tal cual con las modificaciones aceptadas del delegado. Es así, ¿no? Correcto. Vale. No. ¿Votos a favor? 16 a favor. ¿Votos en contra? ¿Abstencións? 8 abstenciones. Seguinte punto. Pues llegamos ya a la mitad del pleno, ¿no? Vamos lanzados. Volvo a insistir Punto 5. Na brevidade, por favor. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a elaboración e posta en marcha dun Plan Municipal de Mocidade. Ten a palabra, señor Suárez. Pois serei breve, pero de verdade, non como outros que empezan así a intervención. Non faga ao señor Costolla, señor Suárez. Non falo agora do señor Costolla, falo de outra xente. Bueno, é igual. Traemos esta moción a pleno porque, bueno, as circunstancias que vive a comarca, dende logo, non vou facer un relatorio lido do que se está a vivir, na industria auxiliar do sector naval, a pérdida de poboación nos últimos anos de entre 800 e 1000 habitantes por ano,
a imaxe da cidade que nós mesmos refletimos de cara ao exterior, o anhelo dos mozos e mozas de marchar cara a outra cidade a buscar un futuro mellor. Creo que, bueno, están abocando a nosa cidade a unha situación de non retorno. Esta deriva non cambia de ninguna das maneiras. Esta moción é moi sinxera, moi xenérica, e o que trata de impulsar é que dende o Concello de Ferrol se tomen medidas para tratar de acadar que os mozos e mozas da nosa cidade teñan un aliciente, un incentivo para quedarse a vivir e traballar en Ferrol, algo que agora mesmo creo que moitos deles, pois, como dixen antes, o único que pretenden é marchar cara fora. E para eso, o mellor modo de facelo dentro das competencias municipais sería a través dun orzamento, que esperamos poder negociar a maior brevidade, e que nel se inclúa un plan transversal para a mocidade, así denominado, xa que non basta con ter un área de mocidade con unha casa da xuventude verdadeiramente non aproveitada na súa plenitude, pero que únicamente as partidas orzamentarias destinadas á mocidade van case exclusivamente nesa liña e as outras son moito máis xenéricas. Por exemplo, por falar dun área de emprego, contempla o emprego no seu conxunto, pero non hai unha partida específica destinada a mozos entre 18 e 35 anos ou, bueno, a idade de mocidade cada vez vai elevándose máis, pero vamos a deixalo aí. Entón, esta moción, como digo, que pretende que nos vindeiros orzamentos municipais, agardemos que se sean canto antes, pois exista un plan transversal de mocidade con implicación orzamentaria concreta a negociar entre todos os grupos. Non vamos a marcar unha cantidade que inclúa partidas en emprego, en vivenda, en benestar, en cultura, en educación, para que se actúe sobre todo este conxunto de áreas que teñan proxectos, fins concretos para que os mozos e mozas da nosa cidade, como dixen antes, teñan en Ferrol un lugar de oportunidade e non a frustración que estamos a vivir día tras día. Hai incluso no xornal de referencia de moitos na Voz de Galicia, hai unha sección xa exclusiva para tratar a crise industrial da comarca e parece xa que estamos habituados a iso como se fose algo normal e cambiar esa dinámica de cara a un futuro máis ou menos mellor. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor Suárez, tamén pola brevedade. Señor Rivas, ten vostede a palabra ou vai intervir a señora López? Intervén vostede. Ten a palabra. Penso que iba a intervir a señora López. Non sei se... Eu non a vexo aquí na miña pantalla, ten que perdoar. Ten este icono da árbore, polo que vexo eu aquí. Bueno, en calquera caso, decir que imos a apoiar a proposta e insistir na... Espera un segundo, señor alcalde, porque me está a chamar, si ten problemas de conexión. Ahí está. Xa está. Xa está conectado. Agora se me escoita. Señora López, ten a palabra, sí. Perfectamente, gracias. Vale, desculpa, de que tiven que sair... Vale, e agora me vai a cámara, vale. É que levaba todo pleno sen cámara e, bueno, ainda así creo que non se ve moi ben, pero, bueno, desculpade. Bueno, moi boa... Grazas, alcalde, moi boa noite a todas e todos. Bueno, sabemos que a situación actual da mocidade galega é case dramática, non existe unha política juvenil desde a Xunta de Galiza para a xente nova que aborde as súas principais problemáticas, a empezar polas altas cifras de desemprego e os elevados índices de migración juvenil que asolan o noso país, e de que a nosa cidade non é allea e que creemos que Ferrol non pode seguir a mesma liña. O emprego nesta cidade é complexo e para calquer franxa de idade e iso é unha cuestión diante da que non podemos permanecer calados. Resulta sorprendente como vimos a falar aquí da falta de emprego juvenil, pero aláronse por activa e por pasiva, por exemplo, o Plan Industrial de Navantia, que supuso a amortización do 25% do plantel da industria principal,
como, a pesar de formar parte do Goberno de Estado, siguen calados fronte aos incumprimentos de Navantia á hora de incorporar as escasas prazas de renovación do plantel que contemplaba ese plan industrial, só por citar algúns exemplos. Como consecuencia disto, da falla de emprego na nosa cidade ou dos elevados índices de precarización do mesmo para a xente moza, a chegada a vivenda e a emancipación faise case imposible, pero estamos convencidas de que dende o Concello pódense facer cousas que favorezan este ámbito. O que sí que non ten excusas este goberno é no ámbito educativo, cultural e na saúde socioemocional. O contexto da pandemia actual está deixando sen alternativas a nosa mocidade e pola nosa cidade a única vía que se lles dá é quedarse na casa e enchufarse as redes sociais. Unhas redes sociais que pouco ou nada axudan á saúde emocional, senón que poden ata empeorala. Neste momento, onde a socialización parece estar semi-prohibida do que ata agora concebíamos, e hai determinadas franxas de idade da mocidade na que a socialización é o sangue que os alimenta e fainos crecer como persoas, fainos encaixar nun mundo que eles escollen e verse aceptados como eles queren ser aceitados. Nós estamos de acordo co espírito desta moción, aínda que no fondo é un pouco un brinde ao sol, xa que adoece de falta de concreción. Non imos a votar a favor, pero creo que deberíamos incluir que o Plan Municipal de Mocidade que propoñen debería facerse coa participación da propia xuventude do Concello, tratar de escoitar as súas necesidades e as súas demandas. Aquí a nosa proposta é que este plan fágase participando co tecido juvenil municipal. Grazas. Moitas gracias, señora López. Agora vai intervir señora Prados, vostede, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Boa tarde, noite a todas e todos. Dentro do programa electoral que presentamos os socialistas de Ferrol para as eleccións municipais do 26 de maio do 2019, fai un ano e case 10 meses, entre as nosas propostas para a área da xuventude viña recollido, vou a ler literalmente: elaboraremos un plan de mocidade para combinar as medidas que favorezan o proceso de autonomía da xuventude. Por iso, o noso voto é favorable, porque é un asunto que nos preocupa e polo exposto aquí, no que coincidimos co Grupo Ferrol en Común e para esta moción para que hoxe debatamos. Tamén, tal e como figuraba no noso programa, queremos Ferrol para todas e todas, entendemos, volto a ler o texto literal, necesitamos que a nosa mocidade sexa crítica, participativa e solidaria e que existe igualdade entre a xente nova. É necesario que a xuventude se implique nunha sociedade cada vez máis diversa na cultura e na política. Isto, dentro do goberno, tal e como mencionei, que figuraba no noso programa electoral, poñerémonos a elaborar o plan de mocidade. Grazas. Moitas grazas, señora Prados. Señora Miramontes, ten vostede a palabra. Sí, muchas gracias, señor alcalde, y muy buenas noches a todos. Acogemos de buen grado la moción que hoy presenta Ferrol en Común, porque creemos que es preciso poner la vista en la juventud, que es el eje y futuro de nuestra sociedad. Para ello debemos de tener un proyecto que cubra sus necesidades, un proyecto que promueva la igualdad de oportunidades entre los jóvenes. Ya el artículo 48 de la Constitución establece que los poderes públicos promoverán las condiciones para la participación libre y eficaz de la juventud en el desarrollo político, social, económico y cultural. Hoy Ferrol cuenta con 12.000 jóvenes entre 15 y 34 años. Sabemos que uno de los mayores problemas que afronta la juventud ferrolana es la escasez de trabajo. La tasa del paro alcanza un 18% de la población censada, una cifra que es alarmante y a la que tenemos que poner cota. Tenemos y debemos de poner cota, ¿no? Pues si no lo hacemos, con semejante panorama está claro que los jóvenes terminarán saliendo de la ciudad para buscar oportunidades en otros lugares, ya que el mercado local pues no los va a acoger. Desde las administraciones públicas y concretamente desde la administración debemos de implicarnos al 100%. Ferrol se debe de implicar al 100% con ellos
Nuestro objetivo debe de ser buscar políticas y medidas para que sigan en Ferrol, ayudar a que los jóvenes ferrolanos y los jóvenes retornados tengan más fácil emprender, vivir y formarse aquí, ¿no? En definitiva, bueno, pues no perderlos. Y para ello necesitamos efectivamente desarrollar un plan municipal de juventud, un plan que tenga en cuenta la situación de los jóvenes en los diferentes ámbitos, ¿no? Como pueden ser la educación, el mercado laboral, el ocio, la vivienda, la salud, pero que sea un plan efectivo y real, que no se quede en el papel, que se desarrolle de verdad. En definitiva, un plan que esté vivo y en el que tengan, bueno, pues en cuenta las demandas y las necesidades actuales de los jóvenes. Para ello, el Grupo Popular considera que es muy importante que la juventud participe en la elaboración de ese plan, ¿no? Darle la voz y de esta manera, implicándose en el desarrollo de dicho plan, será mucho más eficaz para ellos. Recordemos, bueno, que el municipio, en el ámbito de sus competencias, pues puede promover, ¿no?, toda clase de actividades, prestar servicios públicos que contribuyan efectivamente pues a satisfacer las necesidades y aspiraciones de la comunidad vecinal, ¿no? Eso, bueno, pues lo establece, como todos sabemos, el artículo 25 de la ley reguladora, de la ley de bases del régimen local. Por todo ello, desde el Grupo Popular, pues vamos a apoyar la presente moción. Muchas gracias. Gracias, señora Miramontes. Señor Suárez, para pechar, si le parece. Porque así, a mí sí. El resto de grupos quieren intervenir. O sea, no... creo que las posturas están claras y aparte pues, creo que van a recibir el respaldo de todos los grupos. Tenga palabra. Sí, no, bueno, agradecer o apoyo de todos os grupos. Creo que, bueno, agora é importante que se desenvolva. Bueno, únicamente, pues creo que o sentir común tamén, non? Que este plan debe ser participado, pues engadir na propia moción como emenda consensuada, penso, que se desenvolva un plan municipal da mocidade participado, só con ese adxetivo, pues sería suficiente, nada máis. Moitas gracias a todos e todas. Pues nada, votamos si están todos de acordo. Votamos, pois, votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto, señor secretario. Punto 6. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común relativa a actuacións de melloras en Serantes. Señor Suárez, ten vostede a palabra, se pode ser igual de breve, perfecto. Gracias. De nada, serei breve. Moción local, concreta, moi sinxela, fruto de conversas coa entidade veciñal, cos seus representantes, con veciños e veciñas da zona, onde se pide para Serantes, un barrio importante da cidade, unha serie de actuacións que deberán estar no debate duns orzamentos e que tamén agardamos que sexan canto antes e podamos incluílos cando espero que se aprobe esta moción. O primeiro punto fala pues, de algo que demandan xa dende hai moitísimos anos, que é a fase 2 da estrada de Serantes, que vaya do último punto rematado na fase 1 ata a rotonda do cruce. Parece ser que dende a Deputación se anunciou que en xaneiro habería xa máquinas traballando nesa zona, pasaron 2 meses, según nos comunican os propios representantes veciñais, que non negan que teñen boa interlocución co Concello, pero que dende xaneiro non sabe nada de Deputación, pues, que ese trámite se acelere para canto antes pues, un dos puntos máis negros da cidade podan ter unha solución, podamos ver como se efectiviza pues, un traballo que ven sendo cooperativo e colectivo dende hai moitos mandatos por parte das diferentes corporacións que estiveron a forto do Concello. A segundo punto é ampliar o proxecto iniciado por Ferrol en Común da Beirarrúa que ia dende a Avenida 9 de Febreiro ata a Igrexa Parroquial, darlle a segunda fase a través dun proxecto que comunique coa Avenida de Grandal. Creo que é algo asumible tamén, que cando menos quede redactado ese proxecto para que logo cando estean os fondos disponibles se podan aplicar, podamos ter esa fase rematada. En terceiro lugar, creemos que é necesario que tamén dotar de Beirarrúa sea unha zona moi transitada, que na estrada da Malata
que vai dende o campo anexo do Racing de Ferrol a avenida 19 de Febreiro, como digo, unha zona de moita circulación, dado todas as instalacións deportivas que hai na zona, dado os paseos que hai na Malata, na Beirarúa da Ría, que complementaría toda a actuación no saneamento que está a desenvolver e pode facer unha zona atractiva para o lecer e para disfrutar do aire libre. E, por último, bueno, creo que houve unha moción que presentou o Partido Popular de cara á ampliación do local veciñal da asociación, foi aprobada por unanimidade, pois un pouco darlle continuidade, que non quede no esquecemento, e tamén se vexa reflectida nos orzamentos municipais, e a maiores, algo que do que se viña falando xa, penso que de o ano 2013, que dotar dun aparcadoiro a zona colindante do Centro de Saúde Universidade. Había unha negociación entablada cos propietarios dun solar, desgraciadamente non quixeron ter unha interlocución con o goberno que tiven que a honra de encabezar, non sei se por ser podemita ou por algunha circunstancia excepcional, pero esperemos que agora, con partidos do réxime á fronte, se poda recuperar esa interlocución. E, bueno, é unha moción, como digo, moi sinxela, e esperamos a aprobación plenaria, e nada máis. Moitas gracias. Vaya vostede a saber por que foi, señor Suárez. Ten a palabra, señor Rivas, vostede. Grazas, señor Mato. Ben, nos únicamente decir que estamos de acordo ca proposta e imos votar a favor. Eu únicamente teño dúbidas respecto do último punto que se acaba de comentar, que o desenvolvemento dun novo aparcadoiro. A min a palabra aparcadoiro sempre me suscita certas reticencias. En calquera caso, aquí aparece de unha maneira bastante xenérica. É posible que hasta sexa máis justificable que algúns outros que se teñen desenvolvido no ámbito urbano da cidade, e creo que debería ser susceptible de debate, tanto no que o número de prazas, a localización, as conexións e o tempo que, como todos e todas sabemos, estamos a debatir e a discutir un suposto plan de mobilidade que terá que reflectir estas cuestións, justificalas e argumentalas. Non sei se ao respecto desta cuestión se quere facer algún tipo de aclaración a maiores ou se unha proposta de carácter xenérico. No resto de puntos que se traen na moción, decir que estamos de acordo e que, por tanto, os votaremos a favor. Moitas gracias. Moi ben, estupendo. Seguinte, gracias, señor Rivas. Señor Reina, ten vostede a palabra. Pois moi ben, moitas gracias, serei moi breve. Simplemente para comentar que estamos nesa comunicación fluida coa Diputación, coa intención de que canto antes se vexan as máquinas, aínda que non poido ser en xaneiro. Sabemos perfectamente que coincidimos nesa aposta clara pola segunda fase das beirarrúas, así como coincidimos nas aceras do cementerio. Para nós, como sabedes, xerantes, estamos intentando cumprir e facer as inversións que consideramos necesarias, dende limpieza dos ríos, as obras de sustitución de barandillas e ampliación de beirarrúas. Polo tanto, o que podemos decir é que esta moción conta co apoio do noso grupo en todos os seus puntos, porque ou coincidimos plenamente ou xa nos comprometimos neste pleno a sacalo adiante. Por lo tanto, nada máis. Moitas gracias. Moi ben. A ver se seguimos así. Que vai a falar por parte do Grupo Popular vostede, señor Rei? Señor Tomé, ten vostede a palabra. Boas tardes a todos e a todas. Aquí estamos a falar de Serantes, que é unha parroquia que está entre o rural e urbano, con todos os problemas que lle ocasiona isto, non? Nosotros estuvimos mirando a moción, nos parece moi completa,
porque se fala de cousas que aquí máis ben é ampliar e rematar o que hai, porque a estrada que vai da Malata do campo do fútbol de entreno do Racing hasta xa hai beirarrúas hasta ali, e despois queda hasta o 19 de febreiro e o cruce cos Corrais. Estamos a falar tamén da que vai hasta o cementerio e a prolongación hasta a avenida de Grandal. Estamos a falar da segunda fase do 19 de febreiro e piden información tamén da terceira fase, da que vai a Cabana. Tamén se fala aquí de dar cumprimento dun acordo de pleno que é do local social, que nosotros o levamos tamén no noso programa electoral. Da mellora do cruce do 19 de febreiro coa avenida que vai, coa carretera, a estrada que vai para Covas, que ali hai bastantes accidentes. Ese é un tema que hai que tratar coa Diputación. Dotar do aparcamiento nas inmediacións do centro de salud das conversas que xa houve no 2013, que continuaron no goberno anterior, esperemos que se retomen ou se busquen outras alternativas. Entonces, aquí está aglomerado, lle falta unha peza para un cierre, que estamos a falar da estrada da avenida de Grandal. Entonces, eu trataría, se se acepta, de facer unha engadega que sería o punto número 6, incluir no orzamento municipal unha partida destinada á planificación e desenvolvemento de beirarrúas na avenida de Grandal, na DP 3610, desde Seranterios hasta Vila Sánchez. Moitas gracias, esperando que se acepte esta emenda. Moitas grazas, señor Tomé. Señor Suárez, ten vostede a palabra. Bueno, nada, moi breve. Bueno, grazas aos grupos polo apoio. Dende logo, aceptamos a emenda do señor Tomé do tramo da Deputación 3610, Serantellos Vila Sánchez. Creemos que, bueno, era o complemento a todo o desenvolvemento de beirarrúas no barrio. Tamén agradecerlle que me recordase que tamén trataba a moción do tema de seguridade no cruce coa estrada que ven de Covas, que, bueno, incluso conectando con todo o Raposeiro, Santa Mariña, Tacanido, pois é un tramo que, dende logo, ten bastante perigosidade para os peóns e que, alguna medida, habrá que tomar ao respecto. Respecto ao comentado polo señor Rivas, en canto ao aparcadoiro, evidentemente nos falamos dun aparcadoiro disuasorio, gratuito, de superficie, non temos outra cosa en mente. O que pasa, bueno, a veces damos por feito que hai debates que se falan no pleno e que logo xa sabemos do que estamos a falar e quizás debería puntualizarse máis ao respecto. Bueno, nada máis, agradecer o apoio e o galla que isto se transforme en proxectos concretos, en execucións nos próximos meses, nada máis. Votamos, entón, votos a favor? Unanimidade. Moi ben, seguinte punto da orde do día. Moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común referente á solución dos problemas dos servizos básicos no Pieiro. Señor Suárez, ten vostede de novo a palabra. Moitas grazas. Bueno, serei ultra breve. Eu, bueno, teño constancia de que algún concelleiro e concelleira vive nesa zoa do Pieiro, un lugar emblemático, precioso, que, bueno, dende logo a implicación veciñal no seu cuidado, na súa sustentabilidade, creo que é exemplar. Están organizados, fan un cuidado específico de todos os aspectos desa zona, respetando o medio ambiente, tratando de integrar no entorno cada unha das infraestructuras que hai, pero sí que é certo que, bueno, hai lugares con boa sorte dentro do Pieiro que teñen boa conexión a internet e poden conectarse en condicións óptimas a este pleno, pero outros non é así, así non lo comunican, non? Entón, bueno, ao que se trata esta moción, moi sinceramente, é de garantir que os suministros básicos de auga, electricidade e de novas tecnoloxías, é dicir, a rede de fibra, podan chegar a todos os fogares do Pieiro, que, bueno, ainda que non se xa unha zona extensamente poboada, vai no discurso de que non queremos ferroláns
primeira categoría e de segunda categoría. Creo que é algo básico, se pide unha interlocución coas empresas eléctricas, que creo que sempre todas as corporacións a mantiveron, e únicamente insistir e tratar de mellorar ese suministro eléctrico, que Mafesa dé a explicacións acerca dos cortes de auga, porque, bueno, temos a depuradora a moi poucos metros do Pieiro, aí non debe haber demasiados cortes de auga, pero sí que no Pieiro os hai. E logo, canto a rede de novas tecnoloxías, tamén aplicable ao resto, o porto exterior tamén está moi preto desa zona, ten todos os suministros básicos de primeira calidade, pero parece que non teñen a mesma categoría un cidadán do Pieiro que unha empresa do porto exterior que ten garantidos todos os suministros. Bueno, é algo moi básico, moi sinxelo, de fácil inicio, quizáis non tan fácil o seu final e a súa tramitación, pero creo que cando menos comezar a tratar de acabar estes servizos para o Pieiro, pues sería un bo paso a dar. Esta moción é a solicitude dos veciños e veciñas desa zona. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Rivas, vai falar vostede, ten a palabra. Vostede entendo que son eu, señor alcalde. Señor Rivas, dixen. Esta vez creo que non me confundo. Non nos coitei. Sí. Ten vostede a palabra, sí. Ben, nada, eu simplemente engadiría únicamente que máis que un dereito dos veciños e veciñas dese ámbito da cidade é unha obriga dunha administración local a prestación destes servizos, ou cando menos velar porque se dé cumprimento a prestación destes servizos que son de prestación obrigatoria e que ademais ten que serlo nunhas condicións que permitan o seu acceso e o seu uso con normalidade. Por tanto, imos votar a favor desta proposta, agardando que se faga efectiva o antes posible, porque a responsabilidade de que isto aconteza directamente da administración local e, ademais, é unha obriga local. Moitas grazas. Gracias, señor Rivas. Señor Reina. Señora Lamas, disculpe. Ten vostede a palabra. Boa noite a todos e a todas. Seré moi breve dado as horas, seguindo o exemplo dos que me anteceden na palabra. De entrada, anunciar, por suposto, o noso voto favorable a esta moción, máis que nada porque é evidente que traballar porque os nosos veciños reciban os mellores servicios e se acaden as melloras necesarias para que isto sea posible é o noso día a día. Por suposto, facelo poñendo especialmente o acento nos veciños da zona rural. Concretando nos problemas de abastecemento, estamos traballando evidentemente conjuntamente coa empresa municipal, requerindo os informes pertinentes e buscando as solucións para que, estes problemas, estas incidencias, concretamente estes problemas de caudal, se veñan subsanando e, traballando, como dicía, non só neste punto, senón noutros puntos da rede para conseguir esa mellora xeral da infraestructura. Por cerrar, puntualizar que este grupo ten moi clara a súa postura con respecto ao dotar a rural das melloras dos servicios, como quedou claro moitas intervencións e feitos que fixemos a toda agora, e loitar entre todos contra esta débeda histórica que todos, a verdade, que con asiduidade recordamos neste pleno. Nada máis pola miña parte. Gracias, señora Lamas. Señor Tomé, ten vostede a palabra. Nosotros tamén estamos de acordo nesta moción. O que pasa é que Maite debe ir a probarose a liña de internet aí, que lle foi bastante ben, non? Eu no sorteo da lotería que fixeche antes me tocou a devolución. Teño dúas devolucións. Mira, estamos de acordo que a empresa suministradora de eléctrico que lle hai que dar un toque, porque xa non é solo aí no Pieiro, sino en outras zonas como en Doniños, en Sanxurxo, hai problemas no suministro, hai fallos. No asunto do tema da agua, é un tema que hai unha empresa suministradora que é Mafesa, habrá que comunicarlle os problemas que hai ali. Se hai que poñer válvulas de reducción ou de bombeo de agua, tendrán que tomar unha solución. Referente ao asunto do internet, pois tamén poñerse en contacto coas empresas
que se encargan deso e agilizar os trámites. E despois tamén actualizar os contratos dos servicios, todos que quedan pendentes, para equiparar os servicios da zona urbana cos servicios da zona rural. Moitas gracias. Gracias, señor Tomé. Maite non lles vai a pagar as compañías, que para eso a Conselleira de Facenda, entón, para que fagan as cousas non lles paga. Señor Suárez, para pechar, por favor, ten vostede a palabra. Eu únicamente instar a señora Deus que eso se pode facer? Que contradiga as ordes do señor alcalde e pague as facturas que chegan. E agradecer o voto favorable de todos os grupos. Moitas gracias, señor Suárez. Votamos. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Perfecto. Bueno, derradeiro punto de orde do día. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a transferencia da P9 a Galiza. Señor Rivas, xa sei que se lle pido brevedade, dubido que a vai a ter, pero bueno, veña, vamos a acabar con este punto. Ten a palabra, señor Rivas. Non sei o que estaba a insinuar, señor alcalde, pero en calquera caso, bueno, presentamos esta moción con obxectivo. Básicamente que se dé cumprimento a uns acordos xa adoptados, que son unha subvención das peaxes da P9 e outro que iniciar o procedimento para a transferencia da P9 aos galegos e as galegas. Os motivos creo que son de sobras coñecidos por todos e por todas. A P9 é unha autoestrada que está suficientemente pagada ao longo de todos estes anos, producto das concesións que se foron renovando por parte dos gobernos do Estado, foran do Partido Popular ou do Partido Socialista, e, por tanto, creo que vai sendo hora de que revirta os seus legítimos donos, que son os galegos e as galegas, e, ademais, creo que produto dun acordo de investidura do actual presidente do goberno, ao cal o Partido Socialista parece que se fai caso omiso e un escaso importe de 55 millóns de euros que permitirían facer unha bonificación destas peaxes e, cando menos, reducir o importe da autoestrada máis cara que existe no Estado, pois creo que é algo que non só debería ser unha obriga por ser un acordo xa adoptado, sino que non creo que deberamos ter que estar en estes debates a estas alturas do ano 2021 reivindicando que se dé cumprimento a estes acordos. Como decía, isto debería ser un inicio para acadar o obxectivo da transferencia, que a transferencia debería pasar tamén pola gratuidade desas peaxes, un rescate que se está a cometer ou que se acometeu nas radiais madrileñas e que parece que na autoestrada que vertebra o territorio galego se quere dilatar no tempo, pese a reivindicacións constantes que teñen feito ao respecto e pese que os partidos estatais, cando están en posición de adoptar as decisións que correspondan, sexa o Partido Popular ou sexa o Partido Socialista, se posicionan de unha maneira cando están na oposición e de outra cando están no goberno, contradicindo aqueles acordos que adoptan nos parlamentos galego ou en plenos municipais como este. Nada máis, moitas grazas. Sorpresa, a brevidade. Capou. Pillo por sorpresa, a brevidade. Había un cambio. Tenga palabra, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, vou ler, que está de moda neste pleno. El PSOE de Ferrol inicia unha recogida de firmas para exigir a eliminación del peaje de la AP9 con La Coruña. Bueno, decía por La Coruña. Que é unha imaxe co... Eu sinto mencionarlo tantas veces, porque unha imaxe co señor Costolla, AP9 tachada, non a peaxe. Bueno, eu recordo perfectamente esta campaña no 2018, cando se repartían pegatinas nas peaxes, había no grupo municipal do Partido Socialista unha pegatina tamén para eliminar a peaxe, bueno, unha campaña moi decidida, con moitas pegatinas para que non se pagara
as viaxes entre Ferrol e Coruña, os case 5 euros que se están a pagar a día de hoxe, que eu, dende logo, apoiaba e respaldei e incluso botei a favor nunha moción presentada polo Partido Socialista no pleno do Concello. Entón, bueno, non vou reproducir os debates, creo que a posición, ironías aparte, deberá ser unánime. Falando vulgarmente, viaxar a Coruña é unha clavada, quen vai pagar 5 euros de autovía para facer un tramo de 50 kilómetros, que ademais, ante unha alternativa inviable a día de hoxe, como é a falta de infraestructuras ferroviarias, non queda outra que viaxar no coche privado. Creo que había uns compromisos firmes que están sen cumplir. Todos os grupos, estou convencido de que ímos a apoiar esta iniciativa, todos os grupos que tiveron capacidade de goberno non a desenvolveron. Agardemos que desta vaya, nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Vai intervir. Señora Reina, ten a palabra. Moi ben, pois moi boas noites. Tirando de historia, en coherencia, como recordaba o señor Suárez, coa aposta decidida que o Partido Socialista nesta cidade plantexou de cara a este asunto, estando de acordo con que, como di o señor Suárez, unha clavada viaxar a Coruña. Tamén recordar, xa que tiramos de historia, que foi o goberno de Emilio Pérez Touriño, do Partido Socialista, o primeiro que solicitou a rebaixa e a transferencia da autonomía galega das cidades. Tamén recordar que foi o goberno central do Partido Popular o que prorrogou esta concesión. Seguimos recordando que un pacto de investidura no que tamén estaba o Partido Socialista se aceptou este acordo, para continuar recordando que, por desgracia, non recibimos o apoio de algúns dos grupos que hoxe votarán a favor para sacar adiante os orzamentos xerais do Estado, que dotaban dunha partida específica presupuestaria para a rebaixa destas peaxes. Por lo tanto, confirmar que o noso grupo vai apoiar esta moción. Consideramos que de xustiza, que debe facerse a rebaixa canto antes, así como a transferencia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora Reina. O Partido Popular vai intervir, non vexo. Señor Rei Varela, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor Golpe, para manifestar o apoio á moción que presenta o BNG. Eu non vou a facer historia porque xa se fixo aquí en outros ámbitos. Sí que me gustaría facer unha proposta de engádega que vai bastante en consonancia co texto da moción, que insta a Mesa do Congreso e as forzas políticas con representación nesa institución a aprobar definitivamente a lei de transferencia da AP9 a Galicia no actual período de sesións. Eu propoño, porque xa digo, está no texto da exposición, cos recursos necesarios para acometer obras pendentes en manter as bonificacións comprometidas, non? En o segundo punto tampouco creo que estivera demais unha mención a Ferrol, tendo en conta a situación excepcional na que se encontra a cidade. Hai excepcións que se deron noutros lugares e que non se deu aquí, tanto en bonificacións como en obras pendentes todavía da AP9, que chegou 20 anos despois a Ferrol que a Coruña, e que, polo tanto, creo que podería enriquecer a moción, que, en todo caso, xa digo, conta co noso respaldo.
como respaldou o noso grupo no Parlamento de Galicia e no Parlamento nas Cortes Xerais. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Rey. Señor Rivas, ten a palabra. Grazas, señor Golpe. Ben, para empezar polo final, non sei exactamente como quere facer esa mención específica respecto da cidade. Eu non teño ningún problema en facela, o que pasa que non atopo exactamente os termos e creo que a estas alturas da tarde e noite pois si vostede é capaz de elaborar un texto intelixible para poder incorporar nese segundo punto, facendo mención específica a Ferrol, pois incorporámoslo e non hai problema. Respecto da outra cuestión a que fai referencia, creo que unha cousa é a transferencia, outra cousa é o rescate e outra cousa son os investimentos. Podemos facer algún tipo de proposta relativa aos investimentos necesarios para o desenvolvemento desta infraestructura e concretalos no que vostede considere, pero creo que está ben que teñamos claro os tres aspectos dos que estamos a falar. Transparencia que creo que ten que ir acompañado dunha suspensión das peaxes mediante do seu rescate. O segundo, a bonificación que implica a aportación que hai nos orzamentos do Estado e, se quere, facendo esa referencia á situación da cidade. E o terceiro, que podría ter que ver coa necesidade de desenvolvemento de investimentos nesta infraestructura. En relación coas afirmacións que fixeron por parte do Partido Socialista, bueno, únicamente decirlle que por parte do Bloque Nacionalista Galego, o cal non menciona, pero entendo que está detrás da seu discurso. Votamos en contra dos orzamentos do Estado por motivos que creo que xa temos discutido ademais neste pleno municipal, e creo que non é un comportamento excesivamente honesto vincular un pacto de investidura, un acordo de investidura coa aprobación duns orzamentos, que se pode estar de acordo ou non, e temos toda a legitimidade do mundo para tomar unha posición política en función dos criterios que consideremos e que obviamente explicamos en este pleno municipal, e o agravio que supoñía para os galegos e para as galegas, e en concreto para esta cidade, creo que eran obvios. Eu non quero facer mención outra vez aquí da falta de investimentos no principal sector productivo nesta cidade, da escasa ou nula desenvolvemento de infraestructuras ferroviarias ou da pasividade absoluta respecto dos fondos da ría de Ferrol, que eses maravillosos orzamentos do ano 2021 facían caso omiso da súa incorporación nese texto. En calquera caso, o Partido Socialista recibiu o apoio do Bloque Nacionalista Galego co obxecto de que fixera efectivos determinados acordos. Obviamente, se vostedes non son capaces nin de cumplir os acordos aos que se chegan, pois o problema non é do Bloque Nacionalista Galego, será que vostedes entenden que os pactos se poden romper de maneira unilateral cando vostedes consideran, e que eso é lexítimo en política. Nós non o entendemos así, e entendemos que os acordos que se adoptan, se unha parte os cumple, a outra debe tamén cumplilos, e vostedes, obviamente, non cumpliron a súa parte. Moitas gracias. Gracias, señor Rivas. Votamos, si les parece. Señor... perdón. Señor Rey, tenga usted la palabra. Yo invitación ao señor Rivas de si era capaz de algo entendible e breve con referencia a Ferrol, si lle parece, como lle entendín no segundo punto, eu poría unha coma despois de AP9 para decir, tendo en conta a situación excepcional de Ferrol no que se refire a esas rebaixas e obras pendentes, si lle parece. Perfecto. Votamos. ¿Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, señores e señoras, moitas gracias. Boa noite. Agardo que no vindeiro pleno... queda un punto. Queda un punto. No, sí, pero non se hace uso dese apartado. Aquí o...
de Unidade Nacional. Rogos de preguntas, disculpen. O secretario vai marcando o ritmo do pleno. A ver, rogos de preguntas. Pero aquí desde las 8:30 da mañana, Rogos de preguntas. Non hai? Pois moitas gracias e boa noite. Se ve que non xoga o Madrid hoxe, Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boas noites. Descansar, que ben o merecedes.